Fica coa bola presenta o 11 galego da xornada. 141 Capicúa. Benvidos e benvidas unha semana máis, un luns máis. Estamos de volta, canta xente polo chat. Que tal, como estades? Grazas por acompañarnos o 11 galego da xornada número 141. Este sábado estivo Jatalín de festa, a festa Jata de Portonovo, ben tirada. Dani, que o estamos vendo, eu Maisel, Semila chilena que sairá nos destacados con vídeo. Despois temos moito material e hai unha chilena por aí espectacular dun raparigo que sei que apunta ben alto. Como decía, estamos de volta, grazas a todos por acompañarnos en directo, dos que xodes tamén team diferido, compartido cos colegas no YouTube, hypeado o vídeo de sempre, os likes, tedes 3 hypes a semana, mandadeo por aí, e o primeiro, por suposto, estamos de volta, e tamén está de volta, o de sempre tamén, Antón Vieites Porto. Que tal? Moi boas noites. Que pasa? Boa noite, que tal? Como estás? Miña, que ritmo. Dixeche 5 palabras en 30 segundos. Non, menos, en 6 segundos, 2 segundos. Bueno, para que queres os segundos? É que non teño presa porque vamos a reírnos moito esta noite. Sí, eu tamén o creo. Así que empezamos polo principio, e o principio é, por suposto, falar do mellor ximnasio do mundo, o Exalta Centro Deportivo na Avenida Lugo 6 Baixo en Pontevedra, ben forte e con ganas hoxe Antonciño, que pasou polo Exalta esta mañá, entón claro, ven con moita enerxía. Pregúntase mil cando saia chilena, cara ao final do directo. Así que non esteades tampouco todo directo preguntando cando saia chilena, porque vai nos destacados con vídeo cara ao final. Dicía, o Exalta Centro Deportivo, o mellor ximnasio do mundo, mentres agardamos por ese Exalta Halo que chegará nos vindeiros meses, que xa están reformando aí, imos subindo tamén a nosas redes sociais como van reformando ese ximnasio para facelo aínda máis agradable aos seus clientes. Pois está nesa Avenida Lugo 6 Baixo en Pontevedra, o mellor ximnasio do mundo, o Exalta, patrocina o xogador Exalta da xornada. E o noso xogador Exalta, bueno, é difícil ser máis clásico ficaboleiro, máis mítico ficaboleiro, dende aquel chiste de fritiría unhas patacas, non sei se Antón se lembra, pero foi moi clásico. No. Miguel Freiría, fritiría unhas patacas, pero prefiro estar no 11 galego, foi clasiquísimo na primeira tempada de 11 galegos, espectacular naquele histórico Valladares que logra o ascenso a terceira, samba pola Gándara, chegou a oportunidade de seguir na terceira no Centro de Deportes Barco, marchou a Valdeorras para ser un dos homes importantes do Barco. Esta finde, no partido tolo da xornada, Céltiga 3, Barco 5, 2 goles, 2 asistencias. Xa o temos por aí, don Miguel Freiría. Que tal? Moi boas noites. Hola, que tal? Boas noites. Miguel Nazario Freiría, aí está, cocolín un pouco, cocolín. Algo de sombras aí, joder. A primeira, din por aí a primeira. A ver, primeira, con quen estás aí? Presenta a xente para facer o espectáculo completo. Están cenando aí, Que aproveite, forza Barco, que aproveite. Mira, un chucho por aí e todo, sí señor. Pero... Sí señor. Bueno, que son anos xa aquí en Fica coa Bola aturándonos os uns aos outros, non? Nos a vos, vos a nos. O bonito de Fica coa Bola un pouco, a relación que temos agora despois de tantos anos de Fica coa Bola e de 11 galegos. Claro, ao final, desde que empezastes aí un pouquiño, hai que seguir os proxectos estes, son os importantes aquí, que dan visibilidade, entón hai que apoiar, joder. A última vez que falamos contigo, 11 galego 62, non sei se o lembras, houve que repetir a entrevista. Xa choveu, home, porque non subiches o vídeo. Foi a entrevista en directo, non se gardou o directo e houve que repetila, e aí estivo señor Miguel Freiría para repetila grabada. Bueno, que tal polo Barco? Que tal o cambio ese despois de tantos anos no Valladares? Bueno, ben, ao principio, bueno, costou un poquinho adaptarse, pero bueno, estou contento. A xente trátame ben, así que iso é o máis importante. É mellor adaptación agora despois de pasar un troido aí, non? Nesa terra, nesa provincia. Bueno, depende para que tipo de adaptación, pero bueno, todo conta.
Hai que dicir que estás no barco, non fas como a outros xogadores do barco que o mellor sí que o fan, o de Vigo, Valdeorras, cada vez que adestrades, non? Ti algúns días quedas ali a dormir. No, eu suelo quedar toda a semana. Se xogamos no barco, quedo aquí tamén o fin de semana. Se xogamos fora, como me queda todo máis cerca da casa que do barco, pois vou para casa. Cada 2 fin de semana, máis ou menos. Tamén hai xente por aí polo chat. Juanma, justo, hai moito fume nese salón. Vaya peinado guapo, din tamén por aí. Boas noites, di Vol. Tedes que poñer unha sección de rapaces, din tamén por aí. Antes de falar do partido e do que fixo Miguel Freiría esta fin de semana, dicía o Antón un pouco, o do Entroido. Como saiu todo iso de acabar vendo a Miguel Freiría así, vestido de Ronaldo Nazario, con esa cagarruta que tiña no pelo que xa cortou, tivolle medo ao éxito, eu quería que saíses así en fica coa bola. A ver, é espectacular a plantilla do barco así, e o teu creo que é o MVP do Entroido do fútbol galego. E algún tamén quería que fora xogar así a isla, É que era para. Xa que estás. Hai que ter un pouco de vergonza tamén, Pois, non, foi o viernes, como tiñamos partido o sábado, organizáramos cena pa o sábado despois de xogar, pois fomos buscar disfraz e tal, saliu a idea con Noel de ir de Mortadelo e Filemón, pero non encontrábamos ninguna calva por o chino. Entón, alguén dixo, no, creo que foi Marcos ou así, dixo, joder, pero rapar, pues e tal. E dixen eu, pues eu me rapo de unha, Pero Noel botouse atrás. Entón, nada, estuve buscando logo a ver se encontraba algún pijama de rayas para ir de neno do pijama de rayas. Hasta que Noel me dixo, hostia, pero vai de Ronaldo. E dixen eu, se encontro unha camiseta de Ronaldo, fijo, pero fijo. Eso sí, tamén había que ganar, porque se non me rapaba nin de coña, vamos. Pero bueno, saliu todo ben, e xa cando entramos po vestuario xa había varias maquinillas esperando para rapar. Agora tes que deixar así o pelo, porque despois desta fin de semana 2 goles, 2 asistencias, aparte incluso creo que lle dá certo carisma, non? Cando ves os vídeos aí todo rapadiño, creo que é certo carisma, joder. Carisma, sí, eu asusteime cando mirei o vídeo, joder. Pero igual sí, igual hai que mantelo un pouco. Mentre vayan saindo as cousas. Antón. No, sair as cousas están saindo. Son 5 vitorias consecutivas para o Centro de Deportes Barco. A verdad que sí, non tengo imaginaría nas vacacións de Navidad. E que ademais, cando falamos do barco, cando estivo aquí tamén, por exemplo, Rabil, ou cando falamos con alguén na Radio Galega, no Galicia en Goles, sempre dicimos como que Agustín Ruiz, o primeiro que fixo foi primeiro pechar a porta e a partir de aí construir, non? Equipos que traballan moi ben defensivamente, que encaixan poucos goles, claro, logo chega o partido esta fin de semana, 8 goles, 5 que marca o barco, ten por aí tamén Antón un dato preparado que é espectacular, pero foi un cambio, primeiro no defensivo, pero agora creo que xa estades coa frechiña de que sae todo, mostra diso o partido esta fin de semana tamén. Sí, home, está claro, as 4 vitorias anteriores foron con portería cero. A idea outro día pois era a mesma, pero defensivamente non estuvemos tan ben, e sí que é verdad, porque incluso nos fan 2 goles con un home menos, pero sí que ofensivamente, ao contrario do que viña acostumbrado o equipo de toda a liga, pois, home, se levábamos menos de 20 goles e metemos outro día 5 solo en un partido, pois sí que é un cambio un pouco brusco, pero bueno, sí que estamos de que as cousas queren sair, a ver se este parón non nos cambia o ritmo, pero bueno, aí estamos. O dato que dicía Anxo un pouco así rebuscado, porque ata onde puide mirar eu, isto logo hai que corroboralo coa xente da vila, porque claro, eu podo mirar en internet, pero bueno, internet ás veces é difícil, pero a última vez que o Barco marcou 5 goles como visitante na terceira, ata onde vin eu, foi o 16 de febreiro de 1992 nun Coruxo 0 Barco 5, que se poñía líder o Barco por enriba do Racing de Ferrol. Cuidado, Pois eu o dato non o sei, pero desde logo que daquelas ainda non nacera, así que No, ningún dos que estamos aquí, a verdade. A verdade que non. Di por aí, bueno, los que están por aquí sí creo. Sí, o que pon os guantes, sí, no? O que pon os guantes, sí. Di por aí Noel, mira que che está vendo o míster a ver que dis. Noel que marcha aí a Tarrasa, cuidado, Home, que van aí no coche de volta para casa e teñen a poñelo aí en alto. Iso non pode ser, joder. Me dá vergonza.
Porque eles sí que fan coche Ourense e coche Vigo, non? Non todos os días, pero kilómetros levan bastantes este ano. Cando lle vayan pasar a revisión, cuidado. Ai, que bo. A ver, falemos un pouco tamén de, antes de ver os goles e o que fixo Miguel Freiría, falemos un pouco tamén desas de como estás, non? Ti no barco, e tamén quería che preguntar por unha aposta que ten Sidibé, onte falamos con Noel tamén na Radio Galega, con Nilo, co presidente do barco. Noel deulle moitísimo segredismo, dixo que era moi segreda esa aposta que ten por chegar a 10 goles Sidibé, así que imos seguir investigando. Non sei se ti sabes algo máis, se queres dar máis luz a isto. Non teño ni idea, verdad. Sei que o Presi dice que cando chega a 15 goles que vai falar con o entrenador para que non o poña máis, pero do resto non sei nada. Ti non tes ningunha con Nilo, non? Non engañache tan ben como a él. No, aí equivoqueime. Bueno, algo de engañada tiveche que mandar yo. Iso, xa... Pero ben, o resto ben. Aquí moi ben, a verdad, estou moi contento. Sí, señor, como debe ser. Bueno, habrá que velos, ou tes algo máis, Antón, antes de ver os goles. Xa que estamos co vestiario, hai unhas semanas estivo aquí Rabil Bin, e quería che preguntar a ti, os que están aí detrás tamén poden responder. Rabil Bin non, ou Rabil ou Bin Abdalá. Ou Rabil Bin Abdalá, sí. Casi mellor Rabil. É como dicir Santidé. Sí, exactamente. Que, claro, porque aquí descubrimos un auténtico ser de luz. Como é compartir el vestiario con él? Ben, ben. Vestiario ben. O problema é de logo dentro do campo, no entrenamento. Bueno, hai risas por detrás, hai risas por detrás. Sí. Hai que ter un pouco de cuidado. Porque como te acerques un pouco de máis, igual sales despedido. Pero ben, moi bo, é moi bo tipo. Sí, señor. Un gran tipo. Ademais, prestouse moito ese día tamén. Eu creo que quedou unha entrevista aí bastante guapa. Bueno, imos ver o vídeo, entón. A ver, foron 2 goles, 2 asistencias. De novo de cabeza, que eu lembro que tamén unha vez que entraras no 11 dixen que non marcabas de cabeza contra o Londras, foi, en Cangas, que marcaras tamén de cabeza. Así que, bueno, tamén foi un 2 goles de cabeza. E despois o segundo pareceme un auténtico golazo a xogada que faz xusto antes. Esta é a primeira asistencia a Óscar Martín, que hai un rexeite do porteiro, non sei se nas estatísticas da FIFA ou da UEFA despois de parar o porteiro se sería ou non, pero bueno, imos xa dar, non, como asistencia. Igual xa estaba dentro o balón, así que hai que contala. Este é o gol que digo de cabeza, a verdad que, cuidado, saltas por riba. Bueno, saltar non saltas moito, pero daslle, axustas o pau. Aí está o gol coa testa de Miguel Freiría, e bueno, ¿esto qué? Este control é que é de Nazario, tío. É de Nazario ese control con caño, con túnel, e cruzala despois. Este era 1-3. A cola de vaca de Nazario. Ves como peitea, que é aura pura. Hai que dicir que temos os goles de Beo, que podedes ver as imaxes en boa calidade cos compañeros do enxogo. Esta é a asistencia tamén, hai presión. Aí xa estabades cun futbolista máis coido. E asistencia para Brian, que tamén marcou 2 goles. E 3-5 ao final. É un recital, Verdad que saliu todo. Non se pode pedir moito máis. Con normalidade, Antón. O tipo, nada, sí. 2 goles, 2 asistencias, non se pode pedir moito máis. Está cortado porque están aí os do sofá meténdolle presión. Está cortado. No. Joder, a ver. Levaba sin marcar desde o partido de Céltica da primeira volta, así que imagínate. O sea, que o Céltica é a túa víctima predilecta, E a verdad que este ano vou ter que dar as gracias. Que apunte Luis Carro po futuro. Se lle fai falta un extremo. Ben que pusestes aí a repetición esa o caño. O túnel, sí, señor. Madialevo, no Salvador Otero xa se viron 20 goles no que vai de ano. Preguntadelle a Miguel se ten ideas para pasarse a outro equipo. Aí está, o Céltica está fixo isto. O mercato en febreiro. De momento non, a verdad. Estaría ben que dixera, sí, quero marchar xa. Non aturo máis a esta xente, macho. Temos aí algo de polémica tamén, porque hai unha expulsión de Anxo Llanos, e temos as imaxes, agora sí, do enxogo. Que opinas? Que che parece? Porque hubo, bueno, protesta bastante o Céltica de que non hai expulsión. Último home, a cousa é se é falta ou non, se hai contacto ou non. Claro, a ver. Eu estou aí bastante cerca. Sí que eu creo que o Anso sí que toca balón, pero está de último home e
toca balón, pero tamén arrasa a Andrés. Andrés estaba aí por diante, xa, si xusto no momento ese. Entón, sí que mete o pé, toca balón, pero tamén ao final acaba tirando a Andrés e, o sea, golpea as dúas cousas. Estando de último home, pois, eu que sei. Si non a sacara, igual tampouco sería unha protesta moi grande, pero eu creo que tamén pode ser tarxeta vermella. A ver, se apita vermella, pero a túa reacción, primeira reacción... Sí, é de perdimos o balón. Claro, é que porque ainda non pitara, entón dixen eu iba solo outro porteiro, perdemos a ocasión, pero no momento que pita, entón sí que obviamente si pitaba falta tiña que ser vermella. Tamén che digo que creo que tampouco condicionou demasiado o partido, porque un partido nese momento que un 3 a expulsión, eles marcan 2 goles máis cun futbolista menos, tedes que marcar o 3-5 porque senón no engadido igual podía apertar o Celtic aí na procura do empate. Condiciona evidentemente, pero houbo máis goles, non é que a partir de aí xa gañarades o partido sobraos. No, de feito, incluso creo que tiveron máis ocasións con un home menos que cando estaban 11. Estábamos defendendo mellor e apenas nos estaban xerando ocasións claras, e sí que cando se puseron con 10 igual demos un paso atrás de máis, por ese, bueno, vamos a que aguantar o partido así, e ao final pois se nos complicou máis a cousa, e incluso iso, tiveron máis opcións estando un menos que estando 11. Sí que tamén, logo cando nos pudemos ir para adiante, sí que lle xerábamos máis fácil tamén. Entón, pois, cada golpe que nos daban, respondíamos. Vamos, a ver, está el chat vacilando, Madialevo e Jatalim. Anxo di que a Roxa non condiciona, está de coña. Próxima Luis Carro que xogue con D todo o partido. Se ao final foilles millor. E Madialevo, vamos, que lle fixeron un favor. Home, un favor tampouco. Pero non é a mítica vermella que acaba gañando o Barco despois, un 7, porque estaba cun menos o Céltica. Con esta quinta vitoria, o Barco, 29 puntos. Hai un triplo empate aí, Arteixo-Estradense. Agora que seguimos mirando para baixo, porque a verdade é que os 4 de abaixo xa teñen xa están a moitos puntos de Viveiro e dese triplo empate. Miramos para arriba porque son 4 do Alondras. Que facemos? Momento para baixo ainda. Cagón, cagón. Hasta que No banco. No, hasta que sea matemático, pero bueno, sí que está claro que, joder, al final 5 victorias seguidas, xa solo pola racha, e que sí que miras que o quinto posto ese, que igual é o que vai a estar máis discutido, pois, hombre, habrá que seguir intentando. Sí que é certo que si en 2 semanas ganas contra o Gran Peña, vas a estar aí prácticamente seguramente a un partido, ou adiantarás 4 ou 5 rivales seguramente, e tendrás 32 puntos que, tal e como están puntuando os de abaixo, pois igual xa casi che dan a salvación, pero está claro que o objetivo era salvarse. Despois de 5 vitorias seguidas, comparado coas 3 que levábamos hasta o inicio da segunda volta, pois, home, hai que empezar a intentar seguir coa racha, e se se pode, pois sí, empezar a mirar para arriba. A min gustaríame, obviamente, non vou engañar a nadie, pero sí que o principal e o que pensábamos fai 3 semanas, pois era escapar de abaixo, obviamente. Pero bueno, sí que hai que ter un pouco de ambición tamén, e xa que están saindo as cousas hai que aproveitar e intentar chegar o máis arriba posible. Antón, xa non é que sexan as 5 vitorias seguidas, que tamén é un pouco os rivais das 5 vitorias seguidas e o como destas 5 vitorias, porque dicía Anxo, sí, pero o primeiro é defender e despois gañar e sufrindo estas cousas, e onte marcades 5. E os rivais, claro, era un Compos que é líder, era un Somozas e un Céltica que comezaban en playoff, e rivais directos como Cambados e Viveiro, penso que son nesta seira os cinco triunfos. Boiro en vez de Somozas. Eso, Boiro, perdón. Era para darse méritos. E para dar que o equipo compite contra calquera. Sí, ao final iso, a Seira empeza contra o Compos, que viña invicto en aquel momento, e sí que un partido no que o primeiro que queremos é defender ben e que non nos metan gol, obviamente, pero é que o Compos, que vai líder, que non perdera, que meteran todos os partidos, fainos unha ocasión, por así decirlo, é que non nos crea casi peligro. Entón sí que o resto, a tónica das seguintes 3 vitorias ata outro día contra o Céltica,
moi parecida. Foron todas portería cero, prácticamente ninguna ocasión que non xeran. Hai algunha como en Boiro que recordo que é porque fallan pois os dous centrales, que é algo que é rarísimo que pase, pois está claro que facendo as cousas así é moi difícil que perdas os partidos, basicamente o mínimo empatar, porque se non che meten gol, pois perder non vas perder, e estábamos facendo as cousas moi ben. Sí que outro día na illa estamos un pouco máis, bueno, peor atrás, pero polo contrario estivemos máis acertados que nunca en toda a temporada arriba, e non hai moito máis que pedir. A verdad que meter 5 goles en un partido tamén é difícil que o perdas, por moitos que che metan. Iso é así. Antes preguntaba a Jatalim se tes pensado volver a Gándara. Bueno, quería che preguntar tamén un pouco por ese Valladares, por canto custou tomar a decisión de sair dese equipo de amigos que coido que era moi especial tamén para ti e para todos os que formabades parte. Lembro un son do camiño no que falamos moito disto, do que che estaba custando tomar esa decisión. Evidentemente agora moi feliz, pero o Valladares tiraba moito tamén. Sí, está claro. A ver, a decisión tomouse porque ao final o Valladares acabamos descendendo e, bueno, pois a pesar de que sí que igualmente foi difícil, todo o mundo me decía que, joder, que tiña que intentar seguir en terceira, intentar, pois, facer o mellor posible e non quedar ali en Valladares, que sería o cómodo e sería igual o máis fácil. E personalmente tamén, que me gustaría moito, obviamente, pero, bueno, sí que neste caso era tiraba un pouco máis seguir en terceira, intentar competir un pouco a estar ali, pero obviamente sempre moi difícil porque, como xa falamos moitas veces, era un vestiario creo que moi diferente a todos os demais. Bueno, vestiario e fora de vestiario tamén. Ti que estiveches ali o día do ascenso, puideches comprobar un pouco de que as cousas son un pouco diferentes. A Gándara sitio especial, sen dúbida. É unha aperta para aquí, pues, dende aquí, pues, Mai, que para toda esa boa xente de aí do Valladares, que ademais tampouco están facendo un temporadón, que digamos, están aí con altibaixos. Notase que lle falta un tal Miguel Freiría esta temporada. Temos varios vaciles, porque xa levamos aquí 25 minutos falando, así que imos lle dar os vaciles. Voulle preguntando, Antón, e miras en Instagram se hai algún máis que apuntaran aí a última hora os ficaboleiros. O primeiro que temos é preguntado a Miguel por Pelé Melé. Iso é cousa dese, de que está aí, mira. Bueno, eu aquí estou bastante con Noel nos entrenamentos e así, sempre, bueno, tamén como facemos viaxes e todo. Noel é de Gondomar, vive cerquiña miña, entón vimos xuntos, facemos viaxes xuntos, e logo aquí pois nos levámonos moi ben e estamos bastante tempo xuntos. Este dice que somos como Pelé y Melé. Sería como Zipizape ou así. Pero non hai un bo e un malo, non? O sea, Pelé e Melé como os dous ao mesmo punto. No, él dice que él quiere ser Pelé. Bueno. Contentaríme con ser Melé. Mais, Miguel, que te está a parecer a Londres? Cando veñas a Moaña deixarás de marcar goles? Bueno, pois non sei que decirche, porque o ano pasado foi vítima favorita a Londres, un gol na Gándara e dous en Cangas, así que, bueno, espero que poder seguir co esa racha do ano pasado. Ademais, agora a ver se abro a veda de novo e empezo a marcar algún goliño, que se non... Que te pasa contra os que van de blanco e vermello? Bueno, é que hai moitos que van de blanco e vermello, É o fácil. Falta yo Arteixo tamén. Jatalín, preguntadlle se xoga no Torreiro ou San Campio ou se xa se retirou dese mítico torneo. Os últimos anos retirado. Algún por lesión e outro por un pouco de medo de que me pasara algo. Pero sí que o xoguei algunha vez e moi ben. Torneo épico. Por poñerlle un adxetivo épico. Mais, cantos refrescos, entre paréntese, Cuba Libres, vas baixar esta finde na arribada? Coincide ben, hai para unha terceira e arribada en Vigo. No, que veñe coincido, cabrón, macho. Home, cando foi Noel convocado xa lle dixen, amigo, que o fin de libre ese hai que traballarlo, A ver, bueno,
ao non ter partido Pon unha cifra, va, anímate. pode liberarse un pouco máis. Non hai cifra. Mais, botas de menos Se ao queres- compi... Di. Se queres eu invítote a ir por ali e xa vamos contando entre ti e eu. Sí, imos estar pa contar, se vou, cuidado, Botas de menos o compi que tiñas o carón no vestiario, dixeronos tamén por Instagram. Aquí ou en donde? É que non sei quen deixou a pregunta, porque estaba apuntada no guión. Vai por aí, Antón. Mentres tanto, que che parece a feición do barco? Bueno, é unha afición dura, A ver, ben, a verdade que ben, pero sí que a veces aquí en Carabagueiros, a veces casi parece que somos de visitantes, Cando as cousas non van ben, apretan, pero bueno, ben, a verdade que ben, porque tamén animan e tamén viaxan algunhas veces e iso agradecese. Dai, Antón, xa completas A ti, quen veña. tiñas de compañero no Valadares? Tiña, O compañero de vestiario tens que ter como moito dous, non? tiña dous susto, porque era un banco pequeno e éramos tres solo. A pregunta era de Diego Souto. Estaba él. Creo que me bota máis de menos él a min que eu a él. O último vacile, xa mítico desta entrevista, creo que é, pero bueno, se tes pensado deixar ese pelo despois de 2 goles e 2 asistencias. Bueno, de momento hai que esperar que creza un poquinho máis, polo menos que non parece que estou calvo. E como se meto contra o Gran Peña, igual lle hai que dar un repasiño. E deixalo así toda a tempada, non? Un pouco. Mentras vayan as cousas ben, Mira, a última de... A ver, quero dicir, o de Prison Break tamén un aire aí. Tens que facer algunha tatuaxe máis, pero o resto... e A última de Adrián Tsunami, que ademais coido que é un tema que tamén pa toda esta xente que chegou dende Vigo, al final moitas fichaxes do barco este ano fixo as Nilo. Pregunta Adrián Tsunami que che pareceu a saída de Lino. Creo que tamén a túa fichaxe veu un pouco del, non? Neste verán, foi un dos que apostou. Entón un pouco como levache ti esa saída de Lino e a chegada de Agustín. sí, comigo que contactou primeiramente foi el, e obviamente xa me coñecía, bueno, xa me chamara, xa falara con el cando estaba no juvenil, xa estivéramos un verán aí falando, e ao final nada, e este ano cando rematou a Liga, o Valladares pois descendeu, e o barco ascendeu, pois falou comigo, quedamos, e ao final o que me truxo para aquí e que me coñecía foi el. A verdade é que con el moi ben, e sí que, bueno, chegou un momento, iso en decembro, que marchou. El dixo que non estaba con moitas forzas, que non se veía con forzas para seguir, e ao final, pois, sí que a situación non era a mellor, pero bueno, tampouco era peor, estábamos fora de descenso, estábamos creo que a 4 puntos, entón, bueno, a situación tampouco era crítica, ni moito menos, pero si el non se sentía con forzas, ao final o primeiro que un se encontre ben, está claro, iso sabémoslo todos, que cando rindes ben pos futbolistas e pos entrenadores, entendo que é o mismo cando estás con forzas, e se el non se encontraba ben, pois hai que entender a decisión, obviamente, e nada, eu pola miña parte sí que pois afectábame igual un pouco máis, porque sí que tamén facíamos viaxes con el e todo, pero bueno, no fútbol pasan estas cousas, os entrenadores cambian, hai que adaptarse. Eu xa viviron a adaptación para vir para aquí, para o barco, e nada, cando chegou Agustín, pois adaptarse outra vez a un novo adestrador, pero bueno, ben, a min gústame adestrar ao final, gústame traballar, así que non hai problema, sempre que lle poñas ganas, ao final as cousas van saindo, así que nada, foi un pouco un cambio así que non se esperaba, ni moito menos, pero bueno, agora tamén estou contento, así que todo vai a pedir de boca. E a última, se Antón non ten ningunha máis, bueno, primeiro, o de Madialevo foi, creo que cine, puxo polo chat, Bald con B, guión Orras,
en plan calvo en inglés, creo que está moi ben tirada. A clásica xa coñecemos a Miguel Freiría, xa nos contou un pouco a que se dedica. Quería tirar un pouco máis, xa que estás en Valdeorras, hai moita ruta do viño ali, coido que no verán igual non che deu tempo a gozar de todas, pero supoño que xa irían falando contigo do que che espera este verán se quedas en Valdeorras, non? Con todo o que hai por ali montado. Aquí todo o mundo dice que os que son de aquí, que aquí no verán que isto é unha locura. Eu non sei que esperar, porque sí que polo inverno moita xente non hai, pero pero bueno, o bo é que a min o viño non me gusta, entón E menos bueno. Ese, que o que dan na ruta é o picado, non penses que o bo. Bueno, ese é o que afecta ben pa xente, para que o pase ben a xente. Claro que sí. Miguel Freiría, de verdade, un auténtico placer un día máis estar aquí contigo falando. A seguir, seguiremos en contacto, porque agora xa o que uniu fica coa bola, que non o separe o resto de cousas. O dito, moitísimas grazas. A seguir así de ben por ali por Valdeorras. Reparte saúdos os do sofá e o resto da plantilla. E o dito, unha aperta moi forte e moita sorte no que resta. Moitas gracias a vos, moitas gracias por facer o contido que facedes, obviamente, e tamén por contar comigo. E nada, xa nos veremos por aí fora dos campos. Dende logo, unha aperta forte. Veña, chao, chao. Sí, señor, un grande, don Miguel Freiría. Temos ao gimnasio, Antón, e imos... Ainda parolamos, 35 minutiños. Podes colgar cando queiras, sí. Miguel, non hai problema. Xa podes colgar cando queras a chamada, que xa quedache liberado. Temos o gimnasio, imos cos ovos, os máis saborosos, os camperos, os de Melide, os dos irmáns Casal. Antón non lle quedan porque xa os papou todos, pero aí está. Ademais, próximamente La Huevería tamén, La Huevería en Melide, xa está aí o cartel posto, pendente de que haxa esa apertura para poder ir tomar un café e aínda por riba, pois levar ovos, probar como se cociñan eses ovos, etcétera, etcétera. El huevo de la abuela no día no Carrefour, os mellores ovos do mundo. Algo que decir? Ias decir algo? E mercar ovos ao mellor prezo. Claro que Esa é sí. un pouco máis novidade de todo. Directamente podes comprar os ovos da fábrica ali na Huevería, que é un auténtico escándalo. Escándalo, así que hai cando vayamos, vamos a ramplar, vamos a inaugurar o primeiro camión de ovos de Fico Cabola. Efectivamente, así que el huevo de la abuela no día no Carrefour na Mirande, parte da hostelería galega, patrocina o bazo da xornada. E quen é, querido Antón Vieites, o protagonista do bazo da xornada neste 11 galego 141? Pois o noso bazo da xornada lévanos ata o García Calvo, onde houbo unha exhibición en 45 minutos, que foi o que tardou o Dubra en dinamitar a Preferente Norte logo de chegar ao descanso vencendo diante do Negreira na súa casa por 0-3, e literalmente xa os veremos, pero foron 3 ovazos, 3 auténticos golazos para a quinta vitoria consecutiva do Dubra, con 2 chirlazos dun futbolista de Tordoia que está a facer o seu primeiro ano na Preferente e vai a segunda volta, leva 4 goles nos últimos 4 partidos. César Gontán, que tal? Boa noite. Que tal? Todo moi ben. Bueno, César Gontán, Cesariño, que sí. como prefieras. César mismo. Pa romper un pouco o xeo, xa que vimos a falar con Ronaldo, teño aquí o que se me ocurriu, o chiste que se me ocurriu pola tarde, que foi típico meme de 4-3-3. César Gontán, Liga Española, 1 millón de euros. Cesariño, barra baixa de brasileiro, 50 millóns de euros. Sí, sobre todo despois deste finde, se pode subir o caché. Cuidado, que os goles deste finde son para metelos no currículum aí no videobook e engañar un par de aniños, cuidado. Sí, xa mo decía ao acabar o partido. Ahora mételle historias en Insta que igual un ano en terceira ref estáfalo, E que ademais, agora comentará máis Antón, pero marcarllos tamén o Negreira, que este ano tivo moitísima expectación, non? Con todo da Copa do Rei, un equipo do que se fala moito este ano. Esa primeira parte que fai o Dubra esta fin de semana e coa participación que tiveches ti, home, máis ao lado que está facendo o Dubra é unha fin de espectacular. Sí, non contábamos para nada con esa primeira parte. Nos efectivamos que a idea de facer o partido largo, que ao final os que tiñan prisa eran eles, pero claro, 3 chanchos así pola escuadra.
Tres chanchos David. pola escuadra, encántame, encántame como expresión. Home, Antón, Na Sí, no, segunda parte sí que é certo que tocou sufrir un pouquiño, non? moitísimo, sobre todo primeira xogada da segunda parte, métonos o primeiro, e mira que o dixemos no descanso, a ver se aguantamos 10-15 minutos sin que pase nada, claro, primeira na boca xa. E despois a defender os 45 minutos. estás É canso que hoxe? gústame porque Hoxe estaba que non me pode levantar da casa. Tiña tiróns todo o día. Daríamos descanso pica, Pero- non? Ou que? En principio sí, non dixeron máis polo grupo, pero o outro día falouse de hasta de librar martes. A ver se é verdad. Sí, señor. Antón, ias dicir. cansado por defender non será. Isto logo vas a enterarlo por un vacile que nos deixaron por Instagram, pero hai por aí o rumor de que moito non baixas. Non teño moita queixa tampouco. Pero bueno, gustar defender gusta máis ben pouquiño. Pero bueno, ahora levo un par de partidos que me tocou xogar un poquinho máis atrás. E claro, para arriba sube calquera. Caralla, volver de volta que está a costa arriba o campo. É gracioso Eh. porque foi algo similar ao que dixo Alberto Freire xusto aquí tamén, o xogador do Negreira, que tamén dixo o mesmo, non? Que estaba mirando porta con facilidade e o carallo era baixar despois para atrás. Mais, Antón. Sí, Sí, no, antes de ver os goles, un pouco de importancia tamén da xeira de triunfos, porque sí que é certo que as 4 vitorias consecutivas eran ante rivais directos. Logo chegou ese partido suspendido contra Betanzos, e claro, non sei o de onte canto de golpe en riba da mesa de ser o Negreira, de ser na súa casa o considerades. é que viñámoslo dicindo de empezar a segunda volta, temos que facer mínimo 3 dos 4 primeiros, que son os directos, e despois se damos rascar un pouquiño contra estes 4 partidos que nos veñen agora, xa era para os puntos que nos poden dar a salvación. E claro, metémonos agora con 3 contra estes, a ver que pasa tamén cando veña o Betanzos a acabar o partido, pero estes puntos foron clave. A cousa é que agora tiña por aquí apuntado Antón un pouco xuíces da preferente norte, non? Porque agora ven o Lalín, tamén Betanzos hai por aí recuperar ese partido. Claro, agora Sí, despois de despois 5 Sofán. 5 vitorias consecutivas. Claro, despois de gañar o Negreira, ir a xogar contra o Lalín, a presión xa é cero. É ir ali a gozar, a disfrutar, a por ver o que máis pasa. chanchos, claro, Sí. a por máis chanchos. Sí, agora que veñan xa non é o mismo que a que viñeran na primeira volta que non ganábamos nada. Agora xa é outra cousa. Xa imos ca idea de que se pode ganar tamén. Eu quero ver os goles. Pero Sí que, o segundo non se ve, pero eu quero ver os goles. Non se ve, pero se intúe ben, eu creo. Intúese bastante ben. Bueno, ben. Antes dos goles, Jatalim. a verdade que non Perdón. non vin que, o sea, non vin como está grabado en Tivigal, pero bueno, tiña o gol como gravaron a irmán de Javi. O segundo, o primeiro creo que xa se ve ben. Pois entón, despois para redes sociais entre semana, para subir ben os goles, terás que mandalo aí para presumir ben os goles nas redes de mándamolo. Fica. Dicía que dixo E a Jatalim ver se polo chega chat. a terceira. Tamén, a foto, non? A foto tamén. Jatalim, preguntadolle se é certo que lle chegou a prima do Lalín, cea con pasado no club e igual lle manejou un cocido. No, hasta onde eu sei non nos prometeron nada. Lástima. Millor, porque se non se nos prometen algo igual a cagamos. Imos cos goles, veña, cos goles. Un pouco o resumo completo, non, Antón? Sí, porque metín os 3 porque o terceiro tamén me parece un golazo espectacular. Este é o primeiro. Sí. Ti esperas a que chegue Juan de Selia, que total vas a meter igual para a escadra. Sí, que gaste da carreira. Na teña para despois. É un golazo. Cuidado, é un como espectáculo. baixa esa O primeiro bola, é espectáculo. Sí, é dos balóns que na máis alto pexa xa dir, aí vai. E o segundo, xa sei que, bueno, en TV xa estás a ver que hai que intuílo, pero é a comparación que se me ocurría así cando vi o gol é a de Kroos no Mundial, non? Mais ou menos. Sí, díxomo o mismo, creo que foi pero non me acordo ao final. Dicíame a mesma comparación. Este é o terceiro. Vai control tamén, Cuidado ao control Sí, e a definición. É que ese para min pareceme incluso mellor o control así no aire ca definición.
O 0-3 de Borja Gándara e che pedir un tier list que ordenes o gol que máis se gusta dos tres, claro, de maior ou menor dificultade, supoño. É que eu hasta che diría que o mellor o de Borja, o control parece impresionante. E máis con Brais ao lado, cun tío de 2,10 metros. É policía, o sea, imagínate. Claro. Aquí ten feito tamén a baixar ya aí. No, a verdade que é espectacular. O control, é que facer un control orientado co peito creo que é das cousas máis difíciles que hai no fútbol. En salto. Eu intento iso saltando no mesmo tempo. Claro, é que intento iso e acabo con rompes un peo, como mínimo. Está o chat aí revolucionado. Vemos máis vídeos e despois lemos un pouco o chat, porque tamén tes por aí, Antón, algo de polémica, non? Que nos etiquetaron aí nun gol anulado Negreira para que se molle un pouco aquí César. Sí. Sí, porque, bueno... Imaginábame que iba a ser a polémica esa. No, creo que o gol que... O gol anulado, co 0-1, creo que o resultado de 0-1... Sí, o gol que marca Juan de Sella. Creo que era co 0-1. Eu a verdade é que hasta píllame en bo sitio para velo, porque estou xusto en liña, pero non sei. Se é moi xusto. Non me parece para nada exagerado. A ver, é a mítica que se di que o balón vai para atrás, non? O sea, non sei. Para atrás. Sí. Parece Non sei, eu se fora de xogo pareceme bastante xusto. Pero bueno, é o que ten. Despois tamén claro, no segundo pareceme falta, no deles. No, é que vou a romper unha lanza porque levamos semana tras semana aquí xa últimamente e cos arbitraxes do Negreira xa está ben, quero decir. Plan... Basta. A reivindicación de Antón Vieites. Son dos que pensan que en 38 xornadas os árbitros danche unhas veces que sí e outros que non. Entón, bueno, vimos co contexto da semana esa contra o Lalín o penalti e agora este gol por fora de xogo que, pois, pode ser por moi pouco, pero que está claro que tampouco iba a entorpecer os outros dous goles que marcades polas caras. No. Sí que é verdad que iba a dar moito ese gol de matar o primeiro gol, pero, bueno, se engañan os árbitros de primeira, como non se van a engañar os de preferente. Efectivamente, lemos un pouco o chat por aí. Dicías Coolmart, o Lalín está ascendido. Jatalimos do Negreira creo que andan sen internet no pueblo, que non se lles ve hoxe por aquí. A ver se Anxo pode buscarse en Google se houve unha caída de internet na zona de Negreira. Ao final, nin gañando o duelo directo estarían primeiros. Debe ser un baneo de Tebas como nos partidos de Liga. Iso pinta a que era gol legal. Derrota do Negreira, polémica asegurada. E tamén unha sobredubra, por fin, grazas Adrián Tsunami, que di como é xogar con Baleato. Como é xogar con Baleato. É unha pasada. O sea, aparte do que che dá el solo, a maneira na que te coloca, estás todo o tempo cunha radio aquí na orella, e sabes todo, sabes onde está todo o mundo, e despois podes mandar unha castaña por riba que sabes que é súa. Non sei se gozache xa ou non, pero unha das súas habilidades é fora do campo, que é facelo asado. Cuidado, No, por hora ainda non tocou facelo. Levamos aí unhas semanas que xa tiñamos un par de churrascos ataos. Fásenos cortos por findes. Hombre, claro, que con 5 vitorias haberá que ir cear ou algo, digo eu. Claro, que se non aproveitamos ahora para facer o grupo, xa o facíamos cando perdíamos a primeira volta, imagínate agora que non perdemos. Sí que é certo que a chegada de Pica e tamén un pouco a de Robert, non? Que foi aí a metade de tempada tamén, bueno, sí, o que está claro que trocou agora tamén, a importancia tamén na segunda moitísimo. Volta. Sí. Pero bueno, sobre todo, xa que se estinou, hai que dicirlo todo, esta entrevista Roberto Baleato, que ya dimos un número a él. Sí. Joder, xa non é o que che den no campo que decías de que sexa unha radio, son a experiencia, tendo en conta a situación delicada na que estaba. Claro. É que hai xente que ter no campo e dis, como a él, como a Cea, que tamén xogou moi arriba, leva un lote de anos xogando. Xente que, aínda que el faga un mal partido, telo ao lado xa che dá moitísimo máis. É deses xogadores que eu quero no meu equipo sempre, calquera dos dous. Por certo, sobre o partido do Betanzos, ten data xa para que o xoguedes ou aínda non sabedes cando vai ser? No, a verdade é que todavía non temos nin idea. Porque creo que falaban de xogalo un Semana Santa ou algo así, que non hai liga, pero claro, nós tamén estamos co tema da Copa. Claro. Non sei, supoño que ao final pondrá a Federación. A parte Podubra, a Copa do Sara é importante.
Claro, este ano a ver se nos salvamos rápido e podemos mirar para a Copa tamén. Mira, dixo Skullmart, imos cobrar... Porque sí que é certo que o objetivo... Dalle, Antón, veña, dalle. Que está a conexión, que tes un No, retardo que é histórico. Sí. Sí, no cabe duda. Digo Dalle. que o objetivo segue ser a permanencia, pero se gaña sobre tantos ahora que mira para arriba uno. Para mí, polo menos, sigue sendo permanencia. Hasta que sea matemáticamente que estamos salvados, que despois empezamos a fliparnos e empezan a vir os golpes na cara. A ver, son Eu 8 prefiero primeiro salvarnos. Son 8 puntos o Betanzos. Se lle gañades ese partido, é certo que estades, cando se suspendeu, era 0-1 con gol de Raúl Pita, non? Sí, perdendo, 0-1. 0-1 Sí, perdendo. quedaba A que ver. non que media hora de partido, ou así. Ah, só quedaba media hora. Pensei que fora na primeira parte. Sí, por aí. No, foi na segunda. Vale. Bueno, Por eso é complicado tamén gestionar un partido de media hora solo. dende logo. Complicado A de ver todo, que faz. pero bueno, a ver, empatados a puntos aí co Vitoria, 10ª posición. Eu creo que, Sí. hombre, é verdade que o descenso hai bastante tráfico, incluso o Val, pero dende Dumbría ata vos, pois hai moitos equipos en 5 puntos, en cuestión de 5 puntos, pero home, Sí. media táboa e mirar para arriba está a cousa para iso. Sí, pero claro, se te fijas nos puntos tamén, ora perder 2 partidos seguidos, se gana nos de abaixo, e xa te metes outra vez aí no grupo de abaixo. Está todo demasiado xusto. Nada, que non lle rascamos o titular, Antón. Non se quere mollar sobre o playoff do Dubra, así que pasamos ao seguinte. Sí. Cando teamos salvados. Antón, Sí, parece que abro o guión aquí, que estaba intentando eliminar cousas. O que dicíamos desa segunda volta, no 2026 son 5 vitorias e un empate, non? Sí, contra o Val e o de antes tamén. Viñamos de o último de 2025 empatámoslo tamén. No, sí, ahora creo que 7 jornadas ou así sin perder. Quitando ese partido de Betanzos que temos que acabalo. Que foi o que trocou? Sí. Un tema de actitud, axudaron tamén os fichajes, Barral está nos dando moito atrás, Roberto, a pesar de que está medio tocado, pero non sei, ganas 2 partidos e xa te ves ganando. O martes xa está a xente moito máis contenta, xa non se dice vamos a ir ao campo e a ver se non perdemos, ora xa hai que ganar, contra quen sea, temos que ganar sempre. máis, Antón? Ou pasamos os vaciles? Non sei se hai algo máis por aí apuntado. Sí, tiñas por aquí que leva 4 goles en 4 xornadas e tamén o dato un pouco populista de que sempre que marca César Gontán gaña o Dubra. Pues depende tamén do partido. Maniños non tocou meter, ao revés, tocou me fallar un penalti, pero Tamén está Jatalim aquí antes dos vaciles, un pouco de repaso da túa carreira, canteirando Bergan, pasache polo Compos, 4 anos no Tordoia, que tamén é curioso, non? Do Tordoia a preferente. Dixo Jatalim, preguntalle se lle quedou pena de non debutar no Bergan. cheguei a debutar como juvenil en Copa, en Copa Federación, creo que era, que fora a lealtad xogar. En Liga nunca, pero en Copa sí. Sí, señor. Pero sí, en Liga ojalá haber debutado co Berga. Pero daquela, mirando a xente que tiña ese equipo, como para debutar sendo juvenil. E como se dá a chegada ao Dubra despois de 4 anos no Tordoia? Ademais, dicía o Antón, non? Debut na preferente. Ainda estás a tempo aí de subir un par de chanciños máis que o mellor non contabas cando estabas no Tordoia, non? No, a ver, no Tordoia é verdade que estaba bastante cómodo. É o mítico de estar aquí ao lado, conozco a todo o mundo, estaba moi cómodo, pero bueno, chegou unha oferta esta de Dubra, ademais axuda, conozco a case todo o mundo, xoguei aquí de pequeno case toda a vida, está meu irmán, e claro, dixen, pois é o momento. Íame mellor de forma, e dixen, é o momento de dalo, porque senón non volvo. Como é compartir vestiario co teu irmán? Hai moito vacile, moito pique, pegaslle patadas ou non? Complicado, ao revés, levo máis patadas con saco de boxeo. Ademais é repugnante con el solo, é o que máis lle cae son a min. Tanto dentro como ao chegar á casa, hai que escoitalo.
Como non me ha dicho aí que estaba sota? A ver, pero con 23 anos, que ainda eres moi novo, quero dicir, primeiro ano en preferente, pero hai moitos casos de, quen sabe, no futuro, terceira, incluso algún segunda federación por aí, non? Ou non lle tes esa ambición no mundo do A fútbol? ver, sí, joder, ganas de decir, se me chega a oferta e darlle, sí, pero sin duda, ademais. Pero, tampouco sabría un par de niños mínimo, obviamente por categoría sempre. Non me vou flipar a hora de, imagínate que me chega po ano unha oferta así tonta, de fliparme a arrancar xa. Imos cos vaciles, Antón, veña. Ah. Como van por partes, Primeiro que temos, como eres capaz de marcar eses 2 golazos e non ser capaz de levantar a pelota nos seguintes 78 balóns parados? Creo de sempre, claro. Pero bueno, despois digo yo a todos, veña, idemos a poñela. Pero claro, aí cala todo o mundo. Despois para poñer un corner non pon nadie. Mal falan solo cando queda rasa, cando vai ben aí calan. A ver se adiviñas. Quen é? Quen puxo esta pregunta, vale? Dille a César, o que dicía antes, que xa quedo eu nas vixiancias porque para que poida subir el vas ter que pagar unha cea. Ostras. Do meu equipo. Sí. Eu imagino un Caneda. Porque hai sido os vacilóns dos máis tontitos. Caneda non é. Ya. É central tamén, se non me Que será, trabuco, porque vamos. os que queda atrás. Que é Abel. Correcto. Sí. Devolve. Pero terá que dar el. Terá que dar el que é o que zapatea. Tía, é un animal que bota 90 minutos correndo para diante e para atrás. Falaba desde o teu irmán. Cantas patadas che deu esta tempada teu irmán adestrando? Algún dome, eso que leva tempo jodido. Pero bueno, hasta non é dos que máis me dá. Levei algunha máis de fea tamén. Así destas patadas tontas que deixa ao pé. E a última, a ver que respondes, porque claro, hai un contexto que é que cando fomos a entrevistar a Baleato a Verona, contounos que na súa época tiña unha xogada de balón parado que era a xogada Baleato. Entón, a última que temos aquí é última xogada do partido, sacas un córner, a que cabeza centras? Xa é moi complicada, Teño dúas, pero non sabría que elegir. Non sei se a Roberto ou a Cea. Pero hasta che diría que sacada ya saco a Cea, Papá ou mamá un pouco eso, É que parece Entre C e Baleato, un cuidado. animal, É que son dous que... Total, para que quede raza. A quera llegar a cabeza. Total, para que non me levantes, claro. Claro, eu dixen que a busco, non que vai ir á cabeza. Algo máis ou tiro ya clásica, Antón? Tira da clásica, veña. A última, facémola sempre a todos os portas que pasan por aquí por Fica coa Bola, que por coñecelos un chisquiño máis fora do fútbol, 23 aniños, non sei a que te dedicas fora do mundo do fútbol, estudas, traballas, tema hobbies, que che gusta facer, que che gustaría ser de maior fora do fútbol? Pois ahora estou estudiando. Estou preparando unha posición para entrar en Correos. Fixen tamén un ciclo do superior da agencia de viajes, pero non me molou moito. Decidí tirar por Correos. Depois hobbies, molan moitísimo ir pola semana ao pádel, encántame. Non lle apunto a unha rosca, pero gustame moitísimo. Antón é moi hater do pádel. Pouco máis, a verdad. Eu xogo e Antón é moi hater Sí. do pádel. Di que non lle gusta, Tamén pode ser No, pero porque va, claro, eu non é que non lle apunte, é que como vexo máis mal que ben, chego aí, hai un balón aí, unha bola na fondo da pista, e en vez de darlle a bola dou cristal, No. sabes? Ese é o problema. Teño levado algún golpe así tonto tamén xogando ao pádel. E foi claro, chego a entrenar e teño que facer que non me doi. Para non decir que foi o día anterior. Pois Pica acaba de enterarse grazas a Fica coa Bola aquí, que o saibas. Agora xa non vas poder usar o de excusa. Pero que non... Ahora dígolle que levei outro golpe. Fago mo tonto e caio solo entrenando e listo. Como reparte? Quere ser carteiro. Repartiu ben, puxo na escuadra a carta. Esta fin de semana, cuidado, repartiu una ben. Sí, señor. Algo máis, Antón? Sí. Sí, unha cousa que compartimos, que non o sabe, pero bueno, creo que vin no seu LinkedIn, porque creo que ese ciclo superior, non sei exactamente o que, estudiáchelo no Rosalía, pode ser? Sí. Sí, Que xusto. tal? Moi ben, a verdad. Eu salín super contento dese ciclo.
Despois, ao chegar nas prácticas e tal, sí que non era como me esperaba o tema das agencias, pero ali nos salía moi ben. O problema era que, por máis eso, o problema era que tiña o digo, ciclo máis pola que- tarde. máis que valoración do ciclo, que non estudiei, pero sí que estudiei en Rosalía, quero che pedir unha valoración do frío que pasas nese instituto. Pá, eso é unha pasada. Además, claro, eu estudiei nunha época de COVID. Época de COVID, diciembre, ventanas abertas de par en par. Buah. Ali pasaba fatal con eso. O ciclo Sí, da señor. pulmonía, o ciclo da pulmonía. Pois, Sí, cuidado. Así é. pois César, que 1.000.000 de gracias por pasarte por aquí por Fica coa Bola, parabéns por eses 2 golazos e por esa xeira tan boa que leva o Dubra, a mellor das sortes e unha aperta moi forte. Moitas gracias, igualmente. Aí Veña, están. chao, Chao, chao. Chao, gracias. Aí están os protagonistas deste 11 galego 141, o que non está polo de agora é Antón, pero tento solucionalo agora mesmo. Non, polo de agora non podo solucionalo. A ver, déixame un segundo. Quedo en Aí estás, hermanos, aí total. estás, aí estás. Para que vaya con aí retardo. ¿Qué pasa con conexión na miña No, casa? Podemos pero, falar, porque a ver, van tres semanas regulares. Teño que dicir que a túa conexión era mala, pero aínda por riba, cando preguntabas ti, tamén era mala a conexión de César. Entón pasaba que había retardo en ti, retardo en César, pixelaba, Mira ia que tarde. estamos ao lado, Xa, bueno, é o que hai, é o que ten. Ao final facemos isto online, pois tens que fiarte de que a conexión vaya ben. Ás veces hai mellor, ás veces hai pior, pero tamén un pouco a nosa idiosincrasia. O sea, ao de facelo un 11 galego nun sitio chulo, nun estudio, estaría ben como proxecto de futuro, pero non pega moito connosco. Somos bastante chafalleiros, Antón, é o que ten. Falla internet en Negreira, Valdo Dubra e Tordoia, toda a zona, di Alego. Está a comarca baixo mínimo. Está a comarca de unha maneira. Aí están, César Contán, protagonista do bazo da xornada despois desa vitoria do Dubra 2-3 ante o Negreira con 2 golazos del, e tamén Miguel Freiría, quinta vitoria consecutiva do Barco, 3-5 ante o Céltica, xogador Exalta da xornada. Ademais, o logo de Exalta entralle xusto super ben na cagarruta que deixou no peiteado de Ronaldo Nazario. Imos co resto de protagonistas deste 11 galego 141. Na portería podría ter entrado Ayuba Tib, que fixo un partidazo en Noia, no Noia 0 Viveiro 2, tivo un par de mans a mans tremendas, ademais tivo un golpe con Rachu, que prácticamente deixoulle o nariz como unha pelota. Rachu e Ayub, que van ser compañeiros da selección galega, que vai buscar revalidar o título da fase final nacional da Copa das Rexións UEFA esta fin de semana en Tarrasa. Finalmente, quedámonos, porque tamén hai que darlle voz a absolutamente todos, e porque tamén prometen dar guerra de aquí ao final, con Eloi Fernández do Umia na preferente sur, e tamén Antón, porque son 4 de 6 dende a chegada de Ramiro Sorbet, o Umia. Sí, estando pues, coa chegada que coincide de Ramiro, lóxicamente, digamos que no mellor momento da tempada, non? Podemos estar de acordo, porque son 4 de 6, son ante rivais importantes, e o partidazo que fai Eloi para asegurar os 3 puntos, para como volve a gañar despois de moito tempo, e para eso, dar guerra, por que non tentar soñar, pois é moi importante, lóxicamente. Na vitoria do Umia na Bouza, Umia 2, Porriño Industrial 1, un Porriño Industrial que chegaba nos postos altos da preferente sur. Que sole ese, foi en Galicia ese partido, foi, efectivamente. O programa funciona porque somos uns chanfainas, se fora perfecto non sería Fica coa Bola, totalmente. Terceira vitoria da tempada, esta do Umia. Que funciona. Funciona, vai bastante ben, vai bastante ben. Vai bastante ben. Ah. E Eloi Fernández, temos os goles tamén, no resumo que sobe Tibi, pero tamén temos Témolo todo. paradóns de Eloi Fernández, especialmente no primeiro tempo. Estiven botándolle unha ayuda así ao partido en xeral, adiántase moi cedo Umia, despois ten un arreón tremendo Porriño, que é cando mellor está Eloi, que xuxeita moito o seu equipo e das paradas que imos ver. Pa semana vacacións, di Adrián Tsunami, probablemente. Antón, que partido fixeches onte na radio? O de que estemos de vacacións, pensando nesa semana de vacacións, en pleno directo, cando levamos 3 xogadores do 11, parece espectacular. Fixen o Ourense Club de Fútbol en Guadalajara e pa semana de vacacións non o sei. En Guadalajara no, fixo no sofá. O que estaba en Guadalajara era o Ourense Club de Fútbol. A ver, é verdad, non hai que mentirlle a xente, o sea. Fixen o Ourense Club de Fútbol en Guadalajara. Esa frase é incorrecta de por sí. Tío, estabas en Galicia. Fixen o Ourense Club de Fútbol que xogou en Guadalajara. Aí sí. Cada un que se crea onde pense que estivera. Lóxicamente, eu non vendo que estou no campo, pero tampouco vendo que estou na casa.
non vou falar máis porque me vou meter nun lío e vanme botar. A pasta. O que veño a decir é sobre vacacións, para a semana de vacacións, verémolo a semana seguinte 100%. Así que, bueno, este un pouco, igual non nos vemos ata abril, algo así. No, para a semana faremos algo, supoño. Para a semana faremos algo, eu polo menos. A do 9 sí que non estamos ningún dos dous. Sí. Así que a do 9... No. A do 9 non escriban. Non escriban. Non pregunten. Non pregunten. Despidos na Radio Galega, home. Esperemos que non, Adrián. Que ben se vive, quen vai a Terrasa? Ningún dos dous. Eu, se pasan a final eu. O sea, vai. Como a Guadalajara, vale. Como a Guadalajara. Estábamos falando de Eloi Fernández e do Umia que lle gañou 2-1. 2-1. Es que esta xente do chat, cuidado. Cando sae a chilena? Xa vos dixen que non vos tiverades preguntado. Bueno, veña, se queres cortámoslo para xente que este en directo, que teña aí algunha exclusiva. Xa vos dixen sobre a chilena que tedes que esperar a que fagamos o 11 completo, despois imos cos destacados con vídeo. Sinto, a idiosincrasia do 11 galego está feito así. Xa sei que estades deseando ver a chilena aquí, pero pois tedes que agardar un chisquiño e se toca ir para a cama, pois mañá no vídeo de YouTube en diferido podedes ver o que opinamos sobre a chilena, que xa vin e que é espectacular. Alevin da Sarriana, xa estamos aquí desvelando. Eu non a vin e seguramente ten que ir para cama, pero mañá te paso que lle dá botón de hypear. Claro. Ve a chilena. Es que Dani moi mal, hai que esperar. Pois hai que esperar porque o resto de protagonistas do 11 tamén merecen a mesma atención de Fica Cowell. Así que retomamos, reconducimos, volvemos a Eloi Fernández, a vitoria do Umia 2-1 ante o Porriño e as paradas. Como digo, adiántase moi cedo o Umia con este gol a saída dende o Currunche e un rexeite que aproveita Johnny Romero para marcar o primeiro no 2, despois hai un arreón do Porriño cando mellor está e cando logra empatar cun gol de Brais, pero que para esa xa fixera paradóns Eloi. Mira esta, pouco de, ia decir, do santo, non sei se tanto, pero está moi fora da portería e chega moi ben. E despois esta outra tamén a queimar roupa, aí o centro con rosquiña, control co peito e que ben sae a achicar Eloi, un auténtico porterazo que pasou por moitísimos equipos no Salnés, un bello roqueiro que aínda segue pois defendendo a porta do Umia. Esta é máis palomiteira, pero tamén había que metela e finalmente con este gran centro dende a parte dereita, é palomiteira. Pedro Ramos, que entrada dende o banco, pois acaba marcando ese 2-1 definitivo na vitoria do Umia, que dende que chegou Ramiro pois leva 4 de 6 puntos e que pretende e aseguran os seus xogadores que aínda quere dar guerra nesta preferente sur, unha preferente sur que está agora mesmo así, co Umia con 14 puntos, agora mesmo a 11 de sair do descenso, Alerta Navia 25, Moaña 23, Choco tamén 25, igual que o Cented, Tide 22, Sporting Celanova 18 puntos e Infantil non Alevín, vaya. Pensei que dixera infantil, tiña apuntado infantil, esa parte vou a do meterme onde non me chaman, eu infantil, porque se vai a dormir ás 12 da noite e tampouco pasa nada. Digo, é cedo ainda. Con 14 anos, a que hora ias para a cama? Buf, as cousas que quitaban o móvil, non? O sea, que agora hai moito do control parental ese de sí. Papá, non se me apagou el móvil. Non sei, a min quitábanmo directamente. Non se fiaban de min. Tive unha conversación onte de feito que eu levaba a Nintendo. No, espera, que dixo Adrián Tsunami, vello con 30 anos, non chamei vello, dixen vello roqueiro, que non é o mesmo. Continúa, Antón. No, que eu iba con Nintendo para cama, non con móvil na miña época. Claro, sí, eu tardei en ter móvil tamén, é verdad. E hasta aquí, non? Ou hai máis dos bueno. O control parental existe, di Skullman, entendo que sí. Última hora, di Raúl Villares que Rubén de la Barrera volta a León. Falábase de Óscar Gil Sanz. Rubén de Barrera, cada vez que hai un banco libre está en todas as quinielas, é o novo Soa Mitchell. Así que veremos quen acaba chegando a ese banco da cultural leonesa. Eloi Fernández, aí está, merecíao tamén, porque tamén hai que recoñecer, hai que dicir que evidentemente, cando un equipo vai cabeiro nunha clasificación, o 11 galego bebe moito diso. Eloi Fernández tivo que soportar e que ver, sendo un gran ficaboleiro, dende aquí unha aperta xigante, como en cada 11 galego, cada semana, entraban os dianteiros que lle marcaban goles a Eloi Fernández. Lembro, por exemplo, Fito Periale. Así que, dende aquí, unha aperta xigante, e tamén este recoñecemento a tempada do Umia, e a Eloi Fernández que un gran porteiro. Así que imos co resto do 11, por suposto 3 centrais e ningún deles é central, bueno, sí, o do medio, pero facemos moitas trampas. Lateral dereito, central dereito, xoga outro clásico ficaboleiro como é Javichu Álvarez do Sofán, que venceu
por 2-0 no Carral ante o Cidade de Ribeira. Neste caso, Antón, a nosa teoría non é que sexan golazos no Carral, pero son dúas asistencias de Javichu. De fica coa bola. Le mando un saludo desde Santi Petri, David Vidal. Encantado de conoceros, amigos. A los televidentes, moitísimas grazas por esa raida. Pablo Rodríguez Vila, 17 participantes, somos Fica coa bola, facemos un 11 galego todos os luns en directo, despois sóbese a YouTube en diferido, falamos de especialmente terceira e preferente, pero cubrimos un pouco todo. Moitísimas grazas a Pablo e unha aperta forte. Estábamos falando de Javichu do Sofán, Antón. Non quere abrir o guión o tipo. Sí, ¿no? antes de nada, gracias porque xa sabedes que con cada raíz eu escoito a miña persona favorita neste mundo que é David Vidal, entón gracias, de verdad. O Sofán que non son golazos, pero son dúas boas asistencias, para cumplir un pouco esa teoría, especialmente do primeiro gol, porque falla aí unha especie de regate para marchar de seu par que é espectacular. Aí está, esta acción da primeira asistencia, Antón. O sea, espectacular, no sentido de que xusto queda ben o timing de que o rival vai ao chan, e el marcha por riba, Javichu, que é un dos máximos asistentes en do lateral. Esta expulsión, porque forza unha expulsión de pillo, non? Segundo cartón amarelo. Forza el os 2 cartóns amarelos. Este é o segundo que vai sacar de banda e pois dalle na testa ao xogador do Cidade de Ribeira e acaba forzando tamén a expulsión, así que dúas asistencias, o que é un avión. Mira esta, por exemplo, que gaña el co peito, volve a subir, volve a doblar o seu par, e pon o centro atrás, onde fan dano, parece que non vai chegar ninguén, pero finalmente pois chega o gol do Sofán, o segundo, que lle dá en propia porta, pero bueno, será asistencia, ¿no? Pareceche asistencia, colexiado na acta, pon propia porta. Por sí, tanto, pon propia porta, pero entendo que vende un tiro. Entón, ao final, non sei, eu daría yo gol ao xogador do Sofán e asistencia a Javichu, quero dicir, é un tiro adrede, non é que... non? É un tiro que vai a porta, sobre todo. Sabes o que pasa? Que eu co tema do gol anulado ao Pontevedra, do gol anulado ao Celta, o de ter control sobre o seu corpo, de xogada deliberada, o de xogada forzada, o de xa me perdín, o sea, xa desistín, xa non teño nin idea de cando sí e cando non, que non é este caso, dende logo, pero bueno, non sei. Para min é un disparo en toda a vida do mundo, toda a vida de Dios. Entendín que se hai un remate e despois hai un toca nun xogador, non é gol en propia dese xogador, senón que había intención de remate, por tanto é gol do que remata, ainda que despois toque nun futbolista. Pero bueno, se o árbitro deu en propia, pois en propia verá que contalo. Ainda así, para nós, asistencia de Javichu, por tanto, dúas asistencias, expulsión forzada. A voz a gorxa aínda nos chega de Xinzo. Expulsión forzada, sí que creo que merecementos de sobra de abondo para estar neste 11 galego 141, o Sofán que queda ás portas do playoff. É certo que o Betanzos ainda ten que rematar ese partido que falábamos agora co Dubra, ten 37 o Betanzos, 36 o Sofán, 33 o Paio Saco, que leva 4 vitórias consecutivas, o equipo de Iván Sánchez, coidado, que ademais volveu golear ante o Puebla, ou Pobra, depende de canto sexades de escrupulosos coa toponimia da nosa lingua. Ordes 41, Santirso 41, Negrera 48, Lalín 55. Como ves a cousa por arriba, Antón? Non temos terceira, pero sí que temos preferente, e o Sofán que vai a visitar ao Sigüeiro, que tamén está nunha boa dinámica, malia perder por 3-2 ante o Lalín, logo falaremos dese partido, pero vai a ser tamén un partido bo calendario, que ten o Sofán bo calendario no sentido de que son partidos interesantes. Sigüeiro, que está nunha boa dinámica, malia esa derrota, Dubra, que chega con 5 vitórias consecutivas, e Santirso. Son 3 rivais complicados para un Sofán que se ha enganchado a 6 postos de playoff, e por arriba, como a vexo, decidido. Sentenciou Antón Vieites. O sea, la Lalín ascendido e o playoff queda así. Sofán xa non se mete. Nin Paio Saco. Sí. Así como está. Así como está. Bueno, pois nada, para toda esa xente que está perseguindo o playoff na preferente norte, Sofán, Paio Saco, incluso Miño, pois nada, saca de clip, se hai que darlle despois no nariz a Antón Vieites, xa sabedes onde darlle. Javichu no central dereito deste 11 galego 141, avanzamos rapidamente ao central, o único central dos 3 que temos, Hugo García do Atlético Arteixo, que venceu onde non gaña case ninguén, que é na Madalena por 1-2 ante o Racing Vilalbés. O primeiro de Pablo Naya, marca Hugo o 0-2 nun rexeite, falta de Cogomelo, e Pablo Trigo
redondearía o marcador no minuto 94, xa co Arteixo cun menos pola expulsión por dobre cartón amarelo de Diego Rodríguez Lamas, marcaría Pablo Trigo ese 1-2 definitivo. Por suposto, cada vez que falamos do Arteixo hai que falar de Pablo Agulló. E subiu José Evia este vídeo, primeiro, pois facendo as súas necesidades na Madalena, despois bailando o sol, que saiu o sol e había que festexalo a activación sen camisola, e despois, por suposto, sendo encargado con eses cascos de cancelación de ruido do altavoz que leva o Atlético Arteixo, Pablo Agulló, agullazo sempre. Cada vez que falamos do Atlético Arteixo hai que falar deste auténtico persoeiro que é do... É co que mellor o paso, a verdade. De todo o fútbol galego, mexo con ele, faime moitísima graza. E sobre Hugo García, este foi o seu gol. Robamos aí un poquinho en xogo, como dicía antes, falta de Raúl Melo, de Cogomelo, no rexeite, pois acaba marcando Hugo García, un Hugo García que só disputou 379 minutos, titular neste partido, gol importantísimo para gañar na Madalena. Ano 2005 aínda, moitos anos tamén no Atlético Arteixo, un dos nomes para apuntar tamén para o futuro do Atlético Arteixo, pero bueno, asomou esta fin de semana a cabeza como titular, facendo un bo partido, polo que nos dixeron tamén no aspecto defensivo e marcando un gol importantísimo para que o Atlético Arteixo pois esa deses equipos que de enganchar 3-4 vitorias na terceira, pois poden mirar para o playoff, porque agora mesmo a distancia hai un atasco monumental entre Alondras e Viveiro. A verdade, hai un atasco tremendo de moitísimos equipos. O Atlético Arteixo queda con 29 puntos, empatado con Estradense e Barco a 4 desa quinta posición de playoff. É certo que non, nada, porque o Céltica da Estradense xa se disputou, así que só teñen pendente o partido Cambados e Compostela, o resto xa están todos igualados en número de partidos. Algo que quieras apuntar da terceira, Antón? Todo por decidir, todo pode pasar, aquí está todo moi aberto porque estamos vendo que calquera pode buscar nesa quinta plaza, os 4 abaixo están sentenciados, e por arriba, unha semana máis, veño a decir o que non dixen a semana anterior, senón o que dixen hai 2 semanas, que é todo pode pasar no ascenso directo co Arousa e o Compos, como ben albiscamos en Fico a Cabola. Sí, despois de cambiar de parecer, dende logo. O Silva gañoulle o Compostela, non vai entrar ninguén do Silva, pero era merecedor. Diego Armando estivo nas opcións de mellor adestrador da tempada. Xa estás os 4 por desahuciados, Cambados cun partido menos incluso, pero 0 opcións, 0 chances para Silva, Noia Barbadás. Sí, Xuventude de Cambados. A ver, eu teño confianza, lóxicamente, en que o galego do playoff ascenda, vale? Sempre, penso que vai ascender sempre. O sea, a Non Sarriana... teño tanta confianza que non vais a Sarriana. Vale. Vaya rajada de Dani Jiménez, Tú vaya, sí, ti estás directo, sentenciador, pero tamén estivo sentenciador o amigo Dani Jiménez, vaya, meteulle unha, banco. Cuidado. Miña nai, eu non banco demasiado, verdad? Tiña que facer esa rajada gañando o partido, a ver se a facía. Esas cousas veñen moi da man dos resultados. E eu entendo que ves quente dende o partido do Fabril, cando foi aquel penalti inventado, pero Sarriana ou de Ourense domingo ás 5. Outro que rajou, que o dixo antes Tsunami polo chat, que foi Iago Barrasate, que destituído aí, eso, cando empezamos o directo, así que tamén banco que se busca no Mallorca. Sarriana, Unión Deportiva Ourense, domingo ás 5, teremos outro derbi que será o Bergantiños Deportivo Fabril na segunda federación. O domingo vai a revivir a Unión Deportiva Ourense o Sarriana. Xa o dixo, que está hoxe sentenciador, pois aí sentenciou de novo Antón Vieites, despois seguimos... Pero basicamente porque leva pasando algo que leva eu sen ir 4 partidos a Unión Deportiva Ourense, 4 partidos que non gaña, tampouco vai ir este fin de semana, tamén vai a... Está claro. Vale. Despois falamos máis da segunda federación, que temos aí a clasificación, que non vai entrar ningún xogador da segunda nin da primeira federación, así que despois comentamos tamén un pouco. Xa son demasiados clips, dixo. Estás enchendo o ordenador a xente de tantos clips para sacar despois. E pecha a defensa... Ele medio centro, debutou co Pontevedra como central, co primeiro equipo, pero é un peloteiro, pode xogar do que queira, e ademais hai que dicir que dentro da trampa criminal que imos facer xusto agora, Carlitos Priego, grandísimo ficaboleiro, que ademais está no grupo de WhatsApp e que sempre envía moitísimas achegas, sobre todo pola zona de Vigo, Pontevedra, estivo no partido no Federativo de Coia e dixo que empezou de lateral esquerdo. Así que, de lateral esquerdo, ou de central esquerdo, Iago Outeiriño, Oute, do Pontevedra B, que venceu, como digo, no Federativo de Coia ante o Alertanavia e marcou 2 golazos, Antón. A verdade que marcou 2 auténticos golazos do filial de Sergio Moreira.
irrumpindo de 9. Hai un que irrumpe de 9 e a definición é espectacular, párase, ten toda a calma do mundo para marcar, e outro é un golazo colectivo que inicia a xogada, fai unha especie de, este é o primeiro, que eu que digo que é máis de dianteiro puro. Ten mérito, non sei, ocupar tan ben tantos espazos. Comezou de lateral esquerdo, pero coa lesión do compañero pasaron ao medio, e a partir de aí empezou a dominalo todo, pois como di Antón, chegando incluso de 9, este o segundo, que tamén é parece un golazo. Unha ocupación dos espacios tremenda, controls e sen que bote o balón, cruza por toda a escadra. Son 2 golazos dun futbolista que lle queda pequena preferente, hai que dicilo, e que por iso chamou a atención de Rubén, e que acabou debutando na Copa do Rei. Teño a sensación, vamos, incluso por físico, non? E que o diga tamén Carlitos, que o vivo aí en directo, pero esa é a sensación que creo que temos varios dos que a veces vemos o filial. Sí, é que, bueno, que estamos a dicir, non? Lateral esquerdo, medio centro, pero chega arriba definindo contra o porteiro. Esta xogada me parece colectivamente un espectáculo, e como tamén chega e marca un auténtico golazo, control e golpeo, pareceme dificilísimo, e sobre todo que dicías, físico, tamén lógicamente supoño que estará bastantes veces, non, en dinámica de primeiro equipo, ese plus de enerxía dos adestramentos tense que notar tamén. A segunda vitoria consecutiva a domicilio que confirma un pouco a mellora dos de Sergio Moreira como visitantes, que o que lle falta para competir con ser primeiros, porque o Atios está bastante disparado, o Atios de Hugo González, do que falaremos de seguida. Aquí tedes a miña primeira pedrada tras ver o Pontevedra ben casa este fin de fora. Se xogaran nun campo grande como o Federativo, irían primeiros seguro. Aí o tedes. Dos Bad Boys, outra vermella ao acabar o partido e xa fora dos playoffs. Un playoff no que se meteu o Porto Novo. É certo que en caso do playoff, pois o Antela ten un partido independente co Sporting Celanova, que a fin de semana do temporal non se puido disputar, así que hai que ter en conta tamén que na cuarta praza o Antela pode coller 42 puntos e adiantar o Porrillo Industrial que perdeu esta fin de semana, pero polo de agora 51 Atios, 44 Pontevedra B, 41 Porriño, 39 Antela, 38 Porto Novo, Lemos 37, Arnoia e Areas 36. Despois xa, pois 32 vai a dar ese Vilalonga, e xa empeza un pouco aí a lea. Beluso, quezáis, que tamén está con 2 vitorias consecutivas, 31, digo como un pouco os perseguidores, porque creo que Antón, Cente, Choco, Alerta Navia, Moaña, para pelexar quinta posición xa non lles dá. Sí, estou de acordo. Eu vexo a Atios que non baixa o ritmo. Despois Pontevedra B mínimo vai a facer playoff, e despois dende o Porriño Industrial terceiro ata o Cultural Areas, poñeu aí un pouco o peche, pois todo pode pasar porque están en poucos puntos, en poucos partidos, e isto é moi longo e pode pasar calquera cousa. E como di Carlos, esta fin de Pontevedra B Antela o domingo, así que outro partido que haberá que estar atento. Despois temos tamén nos destacados con vídeo un gol, bueno, os goles de dos Carlos do Antela, que tamén foron 2 golazos ante o Tide. Despois repasarémolos porque non entrou ningún dos dous. Seguimos na Preferente Sur, falamos do Beluso e falamos... dixéronme que lle vaciláramos dicindo Jardí, pero ele Hardy, non? Díxome por aí un ex compañeiro seu ano pasado que lle molestaba moito cando a xente dicía Jardí, así que nós, como nos gusta molestar moito, deberíamos dicir Jardí durante todo o vídeo, pero imos dicir Alex Hardy do Beluso, na manciña do Beluso, Antón, na vaya goleada que tivo este fin de semana o equipo celeste. 5-0 gañoulle o Cented. Temos un pouco as accións do partido dun peloteiro que chamou moito a atención na tempada que cando o Beluso disputa ese playoff de ascenso a terceira, pois foi un dos homes importantes do esquema de Rafa Villaverde, e agora con Bruno Gago, pois aí o temos, xogando na media punta e moi ben. Antón, cortache ti os goles, así que contame un pouco como viche a cousa. Correcto, marcando por segunda xornada consecutiva. Ese foi o primeiro, este vai a ser o terceiro. Forza o córner, iba para golazo, forza o córner, e no córner chega o terceiro. O segundo verémolo despois porque é un auténtico golazo de Pastoriza. Estes foron un pouco os goles de Hardy, que marca por segunda semana consecutiva, que o Beluso golea por segunda semana consecutiva, 0-4 diante do Sporting Celanova, 5-0 ao Cented. Está nunha dinámica brutal, os goles de Hardy. Este é un escándalo de gol. Iker González na asistencia, control de Pastoriza, cuidado,
Que auténtico chicharro. Gol de fútbol praia tamén, que claro, xa comentamos que Marcos Pastoriza é un gran xogador de fútbol praia. Iso practicou no en Loira e marcou este auténtico golazo. Que, a ver, os de Hardy non están mal. Os de Jeff Hardy, o Jeff Hardy do Beluso, xa me quedou a coña, pero... Sobre todo, sí. encántame a celebración de auténtico vinagre Sí, de sí. Marcos Pastoriza, que en plan... Dá co puño que e non xesticula moito máis, non? Sí. Pois aí está, o recital de Alex Hardy, grazas tamén a Joel Rocha, que estivo no campo nas Laxes, e xa dende o sábado, porque este partido foi o sábado, xa nos dixo, ten que entrar Alex Hardy porque fixo un partidazo, ademais do estatístico, co que nos quedamos sempre, que son os goles, fixo un partidazo Alex Hardy, así que vitoria do Beluso por 5-0. Algo máis antes de que pincha a clasificación? Sí, no, que no terceiro gol, no segundo de Hardy fai moita gracia porque é ese tiro que saca o porteiro do Xentes e despois fai a táctica do mancado, porque queda así no chan un minuto, máis ou menos, aí tranquilamente, chill, respirando ao sol nas Laxes e chega a rematar o córner e fai ese gol coa testa. Entón, bueno, fíxome bastante graza aí, pasa que non me ia estar un minuto vendo a voz de Alex sentado e logo como vai a rematar. Como víamos antes, así queda a clasificación da Preferente Sur, co Beluso con 31 puntos, un Beluso que bueno, que está aí na metade da táboa, ten o descenso agora mesmo sen arrastres, digamos, Moaña 23 puntos, así que está a 8 do Beluso, está a 8 por riba do descenso e ten a 7 o Portonovo agora mesmo que empecha eses postos de playoff, así que bueno, aí un pouco na metade da táboa e veremos se con resultados lle dá para ilusionarse neste final de Liga, pois a Roy e a toda esa xente de Beluso Info e a toda a boa xente das Lases que tamén son pila feicaboleros e tamén nos alegramos moito porque lle vayan ben as cousas, a Bruno Gago tamén que é un gran tipo. Rodri, Roder, están pedindo a chilena aínda, xa queda pouco, xa imos case. Espera un momento, Luis. Aguanta, Luis, aguanta. E seguimos na Preferente Sur para falar do líder, para falar de Rubén Carrera, que marcou 2 chicharros marcou. O Atios camiño da terceira, despois de golear tamén. É certo que ante o Sporting Celanova, que ven nunha dinámica complicada nos postos de descenso, pero bueno, meteulle 4-0 o equipo de Hugo González no Carballo. O Atios gañoulle o Sporting Celanova. A vindeira semana hai un Atios Valladares que tamén nos dixeron por aí que lle preguntáramos a Freiría que se mollara quen vai gañar, non nos quedou, pero bueno, Atios que se lle está poñendo unha cara de competir na terceira a tempada que ven, e xa o dixemos algunha vez, que cuidado. Tamén montaxe ti un pouco os goles de Rubén Carrera, entón, que son 2 golazos. Un pouco en total, pero sí. No, era por se lle meteras algo máis ao vídeo, montáchelos ti todos, xa che digo, enteiros. Douche todo o mérito do mundo. Só están os goles, este parece un golazo espectacular, por estar vivo na presión e como acaba definindo, pero dende o control ata definición que hai que saber se quere tirar ou quere centrar, espectacular. Eu creo que quere tirar, Hai outro plano grabado onde a bancada que tamén o vin. Eu creo que, mira, aparte fai o xesto, o mellor é a definición, sí. Por suposto, o xesto de Sobrao ese de miña nai que de suspirar, de que auténtico golazo acaba de meter o futbolista de Salvaterra do ano 2002, 23 aniños aínda, leva xa 4 tempadas no Atios, pasou polo Gran Peña, tamén polo Valmiñor, formado na canteira do Santa Mariña, así que bo peloteiro aínda para ter en conta para os vindeiros anos. No segundo, o control é maravilloso e despois esa rosquiña para poñer onde a pon. Bueno, 2 golazos de Rubén Carrera que tiña que estar neste 11 galego 141. E xa vimos por cuarta vez, polo menos, pero o Atios que queda... Sí? No, digo, primeiro dobrete de Rubén Carrera co Atios, dicías 4 tempadas, pois creo que, porque vin aí nas estatísticas, creo que o primeiro partido no que marca 2 goles que encarrilaron a vitoria do seu equipo, porque foron os 2 primeiros goles do Atios diante do Sporting Celanova. E xa é a súa tempada máis goleadora, leva 6 goles este ano, se non fallan os datos de lapreferente.com, 5 marcou a tempada pasada, 4 a anterior e 2 a primeira no Atios tamén na Preferente. Un Atios que, como dicíamos, o equipo de Hugo González que queda a 7 puntos por riba do seu principal perseguidor, que agora mesmo é o Pontevedra B, así que como non gafamos a primeira vez, pois vou ir repetindo ata que un día caia, ou non caia, ou pase o que teña que pasar, pero ten pinta o Atios
por todo, en xeral, por como resolve tamén os partidos que se lle atascan, que a vindeira tempada vai competir na terceira e vai lograr ese ascenso directo despois dun absoluto temporadón, e despois tamén un pouco do que aconteceu a tempada pasada xogando o playoff, creo que tamén daqueles lodos, pois estas lameiras que temos agora no Carballo. Gustaríame ir a cubrir, sacar un reel para FIFA Cabola do partido ascenso, se chega, non quero gafar, porque xa sabes que o primeiro partido que fixen traballando foi no campo do Carballo, por lo tanto, alegro moito para dar. Efectivamente, estaría ben. Pola esquerda, aínda que xoga na banda que lle apeteza Miguel Freiría, no extremo dereito volvemos a preferente norte para falar tamén do líder, como acabamos de facer, no sur e o Atios, no norte é o Lalín, quen levou os focos da vitoria esta fin de semana foi Hugo Alvarellos, que tamén marcou un auténtico chicharro, entón. Sí, aquí imos, esta foto da celebración do Lalín, imos a ver o resumen completo porque aínda está Brais Calvo mancado, por exemplo, e o Lalín que segue gañando. Son 47 puntos de 51 posibles dende que chegou Dani Méndez. Cuidado, que son 15 vitorias e 2 empates en 17 partidos. Nada, que xa non fai nin graza, como outra máis do Lalín. Volveu a gañar o Lalín. Facía o meme aí un pouco, non? O community manager do Lalín, de que está xente tamén nos bares preguntando como quedou o Lalín, volveu a gañar, volveu a gañar o Lalín, macho. Joder, é tremendo. É tremendo a vitoria do Lalín no Cardizo por 3-2 nun partido que se lle complicou porque empezou perdendo. E cumplindo o que dicíamos a semana pasada de, mira, volven a poñer o partido sábado, porque a semana pasada puxeron o sábado, acabou pinchando Negreira, esta semana pasou igual. Empezou perdendo con este golazo de Saúl Amoedo. Sí, un golazo, como axusta aí, co interior do pé, pegadiña ao pau, xa estaba imparable. O resumo feito en Tibi, pois vamos a ver o resumo, tampouco tive moita complicación. Grazas, Tibi. Empate de Brais Prieto, sí señor, Tibi.gal, sempre contribuindo coa causa ficaboleira. Gol en propia de Borja Sainz. Despois do centro pola parte dereita. E aquí, se chega a marcar este gol, era un golazo, vai ao pau, e despois marca Borja justo o empate, e no minuto 86 de partido decide Hugo Alvarellos, pois que xa está ben a broma de non gañar. Cuidado, Vaya chirlo por toda a escadra. Por certo, o que dicías ti, no 2-2, a xogada de Tiago Fernández, que tamén pasou polos micros de Figa Cabola, que tamén pasou polo Compos e que agora está en dinámica do filial, é tremenda, se chega a marcar ese gol, cuidado, coa picadiña aí, co remate coa zurda, era un auténtico golazo. Estou falando de esa picadiña coa testa, Tiago Fernández aí acaba marcando o gol Borja Juste e acaba marcando despois Hugo Alvarellos o gol da vitoria, é un auténtico golazo, Sí. Buah. Espectacular. É criminal. É criminal o gol de Hugo Alvarellos, futbolista. Lembras que dixo Dani Méndez de canta vantaxe tiña que ser do Negreira sobre o Lalín para pagar outra comida? Non. Porque dixo, a seguinte comida xa saben que hai que ter mínimo non sei canta vantaxe co Negreira para... Pois igual non sei se eran 6 ou eran 9, non sei canto ambicioso foi. Non me lembro, a verdade, non me lembro. É curioso o de Hugo Alvarellos porque ademais foi algo que nos dixo Ángel Martínez, moitos medios de comunicación e tamén bo adestrador, bo xogador aí no Deiro, é ex do Sigüeiro. 6, dixo que tiñan que estar a 6 puntos, di Eloi polo chat, así que tiñan que estar a 6 puntos, así que a pagar. Dani Méndez a pagar, que xa hai máis distancia, vai tocar Cea tamén no Lalín. Dicía que Hugo que... especial gracia como reacciona Eloi ao gol de Hugo Alvarellos. Como reacciona? A ver. Bueno, poñer outra vez, non? Non me fixei. Hai que fixar no plano dereito da imaxe. Non me fixei en Eloi. Na secuencia da... A ver, o 7, levanta o man, non lla dá. Capullo, non, pero dama. Por que non me das? Ao final digo, miña nai, que golazo. É boísimo, é verdad. Se poso foco en Eloi é moi gracioso.
Dicía que Hugo Alvarellos o ano pasado xogaba no Sigüeiro, levaba varios anos dende xuvenís na dinámica na base do Compostela, tamén no Sigüeiro ano pasado, así que bueno, é un gol lei do ex un pouco tamén, non? O gol de Hugo Alvarellos, que sí que é certo que é de Lalín e que ten pasado nas escolas de fútbol base do Lalín, tamén no San Tirso, un ano na división de honra galega con 14 aniños, ten boa pinta. Hugo Alvarellos ano 2005, aínda 20 anos, moito futuro por diante, e esta fin de semana decidiu a vitoria do Lalín, que vai tercea porque son agora mesmo 7 puntos os que lle saca o Lalín o Negreira despois de caer o Negreira esta fin de semana ante o Dubra. Pois o Lalín de Dani Méndez que aproveita esa vantaxe, só 2 derrotas en toda a tempada, as dúas con Roberto González, así que dende a chegada de Dani Méndez a xeira é espectacular. O Lalín, eu creo que se o Atio está en cara de terceira, o Lalín 3/4 máis ou polo menos igual que Batios. E quedan os dous dianteiros, un da terceira e despois unha lenda do fútbol vigués e do fútbol galego. O primeiro deles, vigués tamén, na terceira, asaltan o playoff, remonta épica. Luismi Rincón do Alondras, que venceu no partido tolo, antes dos goles unha fotiño por favor, que venceu no partido tolo da terceira 3-2. Gañou o equipo de Rafa Villaverde ante o Atlético Coruña Montañeiros, adiantou Guille o Alondras no marcador con un auténtico golazo que agora veremos. Remontaría o Atlético Coruña Montañeiros, coido que falla un penalti Cano, se non me fallan as contas. Agora estou falando de memoria, pero teño esa sensación de escoitalo na radio, e con 1-2 no marcador, coa remonta que fixera o Atlético Coruña Montañeiros, Luismi en dúas accións moi rápidas pois acaba dándolle a vitoria ao equipo cangués no Iago Aspas Juncal. Xa están quintos, Antón, xa están quintos, xa están aquí, como diría outro. Empatou Juan de Dora o partido e marcou Mauro Lois no 79. No 89 marca Luismi primeiro e no 90 xa no engadido pois marca o gol da vitoria. Imos velos, este foi o primeiro de Guille, despois recoñeceu na radio que quería centrar, pero vai a ser lo que lle sai. O bo de Guille, sí. O bo de Guille, cuidado, cuidado, vaya auténtico golazo. E xa nese tempo engadido, cando esmorecía, pois mira, o primeiro coa testa, despois dun gran centro, pero que ben xira o pescozo, que oído que pedían falta os xogadores do Atlético Coruña Montañeiros na transición, pero bueno, aproveita Luismi para empatar. Neste momento era o 2-2, 89 de partido, e xa no engadido, balón colgado, aí hai un rexeite, outro rexeite, non consiguen despexar, hai un taconazo, tocan un do Montañeiros e acaba caneando o porteiro e marcando Luismi, despois dese paso polo Unión Deportivo Ourense, importante no ascenso, pois agora volvendo un pouco a casa, non? Tamén, ainda que sexa vigués, se non me fallan as contas, tamén volvendo un pouco a casa no Alondras, polo que no que xa estivera, e marcando estes 2 goles da vitoria, unha vitoria que, como dicíamos, pois deixa o Alondras nesa quinta posición, 33 puntos, a 4-2 Somozas, 2 por riba do Céltiga, e 3 por riba dese cuádruplo empate entre Polvorín, Gran Peña, Boiro e Montañeiros, Antón. Nun Alondras que, se lembra, se botamos a vista atrás, comezou moi ben a tempada, logo tivo unha crise importante de resultados, e agora está, de novo, coa frechiña cara arriba, de novo atopando o seu fútbol no Iago Aspas Juncal, en playoff, e semella que todo con todo as novas, porque tamén nesa mala serie de resultados creo que tiña moitos futbolistas mancados, agora xa están pois chegando a maioría, claro, pois notase nos partidos, na resolución dos encontros. Creo que se non fora o primeiro ano do Atlético Coruña Montañeiros na terceira e tivera ese empaque na categoría, sobre todo porque ten moita xente xoven, estou de acordo. Non se lle escaparían tantos puntos como está a pasar nesta tempada, pero bueno, ok, os partidos duran case 10 minutos. Efectivamente, os partidos duran moitos minutos e Luismi estivo moi atento, moi vivo para cazar o rexeite do segundo e para meter a cacholada que acabamos de ver no tanto do empate no 2-2 e esa vitoria de Londres do equipo de Rafa Villaverde, terceiro partido sen perder, 7 dos últimos 9 puntos, pois que lle elevan ata esa quinta posición con 33 puntos. O 12 de abril, Arousa Compostela, data marcada. Antón. Hai que ver como chegan o 12 de abril. Estamos a 23 de febreiro, 23F, Cuidado. Pois Luismi Rincón, que se estrella esta tempada no todo el mundo, ¿no? 11
No 11 galego 141, Luismi levaba sen entrar nun 11 galego, sabes dende cando? Sí, porque limo avión. Dende cando? Oitavo, 11 galego. Efectivamente. Dende o oitavo 11 galego non entraba Luismi Rincón, daquela no Arousa, se non me fallan as contas, na segunda federación, e agora no Alondras marcando aínda goles. Meterá un hat-trick? Non. Quen? Non, perdínme. Dixo Jatalín meterá un hat-trick, pero non sei Ah, no oitavo 11 galego. Buf, Ok. non me lembro. Non me lembro, a verdad, non me lembro. Non teño nin idea do que fixo no oitavo 11 galego. Haberá que buscalo por aí. Pecha este 11 galego Iago Aspas Juncal. Se outra vez meter a Luismi un hat-trick, pode ser que sí. O que marcou 3 goles en 4 días e deu tamén unha asistencia. O xogador que máis puntos lle deu o Celta, 123 puntos coido que son. O xogador que supera a Villa con máis participacións en goles e asistencias en goles na primeira división, o que come na mesa dos grandes dianteiros do século XXI a nivel español. Pois aí está, menos valorado por moitos. O Celta volveu ser mellor, estaba se lle poñendo cara ao partido do, pois non sei, de Osasuna, de o partido mellor de Xetafe, no que aínda que non estivo tan ben o Celta nese, pero outros partidos nos que o Celta estaba moi ben e non conseguía transformarlo en 3 puntos. E onte, aínda que tardou en chegar, creo que é moi merecida a vitoria do Celta, máis alá de polo que produce el, polo que minimiza o Mallorca, que non fixo prácticamente nada, 0,1 de expected goals e o Celta máis de 2. Discutible o penalti de Borja, pero tamén hai un coido que moi claro, o Kraken. Nada, entra Iago e Borja, cambia o partido de novo, outra vez Claudio dende o banco, marca ese penalti Iago Aspas, que tamén había moitos que dubidaban, xa fallara algún, estando Marcos Alonso e Borja no campo, pero decidiu no el, tocaba ya el despois desa semana tamén espectacular co gol de asistencia contra o PAOK. Aí está, creo que a foto do partido que é de Faro de Vigo, que se cortou aí un pouco por abaixo, pero é de Faro de Vigo, que a subiu o Celta. Creo que é a clave de que esteamos vendo con 39 anos prácticamente un Iago Aspas como estamos vendo, é Claudio Giraldez. A xestión dos minutos, xa o pusemos os xoves en Twitter, a xestión dos minutos e o entendemento do seu rol. Evidentemente Aspas quere xogar sempre, pero creo que Claudio aí está tendo moitísima importancia en que Aspas chegue como chega. Acaba de caer cesado antes Arrasate, si, dixo Antón, dende cando metede xuveniles no 11 galego. Aí está, 168 goles, 69 asistencias, Iago Aspas Juncal, lenda do noso fútbol, espectacular o de Moaña. Que máis, Antón? Que máis queres comentar sobre o Celta? Algo máis que queres comentar? Porque sigue sendo o rei, sempre vai a ser o rei, o que banco completamente da xestión dos minutos e entendemento do seu rol, porque non é doado entrar nun partido e trocalo como fixo el que non tiña pouco tempo, pero que é único, irrepetible, e que dure, que considere oportuno, pero hai que gozar do que fai cada minuto que este no céspede. Por sorte, esta temporada estamos a ver cada 4 días ou 3 veces pola semana. Sí, a verdade é que sí. O de Claudio está a ser moi serio tamén, porque as rotacións son xa de... O sea, logo está aí o debate, non? Tamén, agora que se falou de ese suposto interese do Athletic Club de Bilbao, está o debate. Sería quen Claudio de ter enchufados a 22, 23 tipos nun equipo, enténdase a palabra, máis grande, nun equipo con máis egos, nun vestiario no que non haxa canteiráns que xa lle coñecen? Aí está a dúbida, pero o que están facendo co Celta é tremendo. E bueno, é un ano para soñar, quero dicir, que o xoves aí a volta contra o PAOK nos 16 avos e o equipo está sexto, quero dicir, é unha auténtica animalada. Veremos se consegue repetir por segundo ano consecutivo a clasificación europea e que pasa coa Europa League, pero pase o que pase con Iago, quede ou non un ano máis, merecía tamén unha lenda do fútbol español como Iago Aspas vivir o ano que está vivindo no seu Celta. 37 puntos ten o Celta agora mesmo, pois a 5 do Betis e a 8 do Atlético de Madrid, 9, 11 do Atlético de Madrid, casi. Quería che preguntar como vai o partido da primeira, por falar un pouco tamén de como van as cousas. Como rematou, non? Porque son as 11:15 da noite, polo tanto, tivo que rematar o Deportivo Alavés 2, Girona 2.
¿no? Rematou con empate o partido, así que 30 puntos ten o Girona e 27 equipo de Chacho. Pois aí está, algo máis sobre o Celta. A ver, creo que pouco máis hai que comentar, non? Entrou Iago Aspas porque o merece entrar neste 11. Empatou Bolleno 89 de partido, ese Alavés Girona. Algo máis? Ou leo como quedou o 11? Nada máis. Nada máis, o xoves máis. O xoves máis. Eloi Fernández na porta, Iago Teiriño, Hugo García e Javichu Álvarez na liña defensiva, César Gontán, protagonista do bazo da xornada con el huevo de la abuela, un pouco de pivote, Rubén Carrera e Alex Hardy enganchando neste 11, Hugo Alvarellos unha banda, Miguel Ferreira na outra, xogadores alta da xornada, e arriba Luismi Rincón e Iago Aspas, 450 anos entre eles. Non, é broma, que Luismi non é tan bello. Aspas sí, e aínda así estámoslo gozando moito. E agora imos coa chilena. Tanto hype, iso sí que foi crear hype, miña nai. Imos coa chilena, os destacados con vídeo. Deixadme poñer primeiro Antón Ben por aquí. Agora sí vai a chilena, porque temos os destacados con vídeo, que son esa sección que facemos despois do 11 de meter golazos e de toda esa xente que acariñou entrar no 11 galego pero que finalmente non entrou, polo motivo que sexa, pois é momento de repasalo. Así que deixame abrir o guión, que o teño por aquí, e imos co primeiro que temos, que son, como dixen antes, os Carlos do Antela. O Antela que venceu por 2-0 ante o Tide na Moreira, e temos que ver os dous golazos. O primeiro deles, esta picadiña de Carlos López. Tremenda, un golazo. Pero gústame máis aínda o segundo, porque é o tacón de Guti. Adri Lorenzo para o que pasou por fica coa bola. Carlitos González xa no engadido para a vitoria do Antela. Picadiña, tacón de Guti, 2 golazos, Antón. Nota? Sí. De Carlos a Carlos, ¿no? Bueno, neste caso a asistencia do segundo é de Adri Lorenzo, pero bueno, sí, os Carlos do Antela, como titulou tamén algún medio de comunicación esta fin de semana, pois os dous goles da vitoria dos tocallos do Antela, o tacón de Adri pareceme espectacular, de Adri Xinzo, que é o seu Instagram. Non o sabes ti isto, non o sabes, pero o martes eu saín por Xinzo. E puxe unha historia, sí. Onde está o Antela? Xogadores non apareceron, xa estarían cansos de tanto entroido, pero sí que falei co director deportivo do Antela. Tivemos unha conversa, acá non recordo moito, pero estivemos un longo tempo falando aí, o mítico, non? Un pouco de come orellas, máis eu que el, por suposto, el estaba bastante ben. Estivemos falando un pouco de fútbol galego, de como veía preferente, do Antela, da súa difusión tamén da lingua e do seu papel. Estivo ben a charla, así que dende aquí unha aperta moi forte pro director do Antela, director deportivo. Pregunta Jatalín que se falastes do Bad Boys. Non pregunta, pero pregunto eu como se fala Jatalín, porque... Non falamos. E ainda que faláramos, anda que me ia acordar eu de falar do Lemos, sabes? Mais, destacados con vídeo que gañaron entrar. Houbo derbi no García Irmáns. Como? E levouno o Betanzos, grazas a este gol de André Poses. A xogada, a asistencia aí coa testa, non atina o defensor do Santirso a despexar, e golazo pola escadra, polas arañeiras de André Poses para levar o derbi entre Betanzos e Santirso. Pola mínima gañou o equipo betanceiro con este golazo de André Poses. Empataron e vermella fora do partido, xa fora do playoff. Vídeo patrocinado por Tejas Berea. Que pase por caixa, se quere a mención. Mais, fútbol xuvenil, Roi Currás no Manolo Barreiro, aí o tes, mira, xirando como unha peonza. Fútbol xuvenil, U de Ourense, bueno, creo que foi o resultado, xuvenil de Lérez 2, U de Ourense 3. O balón que el mesmo, Roi Currás e o 6, que era o que tiña o balón, abriu a esquerda, volve a chegar o balón, controla e veña por toda a escadra. Roi Currás, U de Ourense xuvenil, golazo, golazo, pero vamos, criminal a pisadiña, apertura a banda esquerda, volve a chegar o balón e chuza na escadra. Auténtico golazo de Roi Currás. Hai futuro, di María Levo, por suposto, que chirlo. Cuidado, no Manolo Barreiro en Pontevedra. O chirlo de Roi Currás. Poño unha vez máis e pasamos á chilena. Claro que sí. Sobre todo a potencia que xa ese balón. É criminal. Tremendo. E agora sí,
as grazas a Rulo Rolo por enviarnos esta auténtica chilena. Semil González, infantil da Sarriana, ten 13 aniños e fixo esta auténtica maravilla dende o saque de Curruncha. Ademais é super plástica, tío. É super plástica, é un auténtico golazo. Dixo que lle puxéramos o son, non teño opción de poñerlle o son porque o vídeo xa estará editado sin son, pero que podo facer... O que podo facer... Que é isto? É unha locura, 13 anos e fai es chilena, Meu, pero hai campeón olímpico de salto, o salto, como é? O salto a altura, non? O que saltas para atrás. Por certo, Espectáculo. chegou un mensaxe ao Instagram, agora que acabo de velo, dun protagonista deste 11 galego. Dixo: Antón, non me esperaba isto de ti, so fan sempre en playoff. De Javichu, vamos, bueno, básicamente, ¿no? Bueno, vale, vou pinchar o audio, pero dende o móvil no meu micro, vale? Este é o audio da xogada chilena. Non sei se escoitou ou non, pero aí están os berros, que chilenazo, os berros. Es mi amigo, di aí Redac, pois nada, espectacular. A chilena infantil da Sarriana, 13 aniños, e marcou este golazo Semil González. Aí estes, unha vez máis, unha chilena espectacular. Con esto e os lunis marchamos para a cama. Non, quedan destacados e adestrador. No, pero os rapaces poñen dormir xa. Ah, sí, os rapaces sí. Os rapaces sí. Roy Currás, por suposto, é o fillo de Fernando Currás, expresidente da Unión Deportiva Ourense. Van rolar os clips de Antón Nostradamus, que é chilena de Play 5, é o meu amigo. Aí está, eses son un pouco os comentarios que había polo chat. Adestrador logo destacado, se queres. Que queiro? Veña, os adestradores foron Freddy Álvarez, terceira aparición, 17 votos tivo na nosa comunidade de WhatsApp. Material audiovisual, Agustín Ruiz do Barco, primeira aparición despois das 5 vitórias consecutivas. O houbo prota do Barco e tamén mellor adestrador Agustín Ruiz. As outras opcións, Iván Sánchez do Paio Saco, Fran Alonso do Deportiva Banca, que prácticamente pechou a permanencia, Diego Armando do Silva despois de gañar o Compos, e Gonzalo Fernández do Arousa, que aproveitou o picazo do Compos para poñerse, para situarse a 3 puntos con goles de Alex Rey e de Carlos Torrado, que volveu a marcar. Está facendo un temporadón. Carlos Torrado está nun treito moi en forma agora mesmo. Gañou unos Carris por 0-2 ante o Arousa o equipo de Gonzalo Fernández, pero non gañou a votación. Gañaron Agustín Ruiz e terceira vitoria consecutiva, terceira aparición neste 11 galego de Freddy Álvarez, que venceu no derbi da Malata, que tivo absolutamente de todo, ata unha trabada aí de Alex Zalaya que se lle foi a olla completamente. E un protagonista que non entrou neste 11, pero que debería ter entrado, como é Álvaro Marín, que marcou os 2 goles do partido, o último no engadido para levar o derbi e para que o Celta Fortuna continúe no máis alto. Queres comentar primeira e segunda federación? Que non o comentamos. Sí, nun minutiño, facémoslo rápido. Veño a decir e a dar as grazas á xente, porque despois de currarme o speech que me currei... Chicharro de Madialevo por toda a escadra. A seguir ben, Forza fica coa bola. Moitas grazas, Madialevo, moitas grazas. Unha aperta moi forte e grazas por acompañarnos un luns máis. Eres un fenómeno, moitas grazas. Temos ganas tamén de desvirtualizarte, Hai que tomarlle unha garimbiña un día destes. Antón. Vais-me a ocurrir o auténtico cine que ter ovos da boa para que non haya suscripcións por aí a facer malavales e que se me rompan o... Bueno, que iba a decir? Non sei, que grazas a non sei quen. Que grazas a xente que votou a Agustín Ruiz despois de currarme o auténtico speech que me currei sobre Agustín Ruiz porque quería que fose elexido e metín 3 párrafos do que está a facer co Centro de Deportes Barco, así que grazas a todos. Primeira federación, a ver, Celta Fortuna 48, Pontevedra 40, Lugo 37, Racing 37, Ourense de Fútbol 28, Arenteiro 24. Todo teu. Espectacular o Celta Fortuna unha semana máis e sobre todo Freddy sendo moi honrado na sala de prensa dicindo que non mereceron gañar. Pontevedra e Lugo empataron nun partido que tivo de absolutamente de todo, como cada semana no en Pasarón. O Racing, bueno, ese erro de Zalaya eu creo que é un partido aparte. O Ourense Club de Fútbol non gaña fora da casa nin pagando. Non xoga ben fora da casa tampouco, porque mereceu perder e perdeu contra o Guadalajara,
ao que revive tamén a clasificación, o Arenteiro que tivo esa mala fortuna do penalti no 96. Unha pregunta, entón ao final estiveche en Guadalajara ou non? O Arenteiro que perdeu contra o Tenerife, mala fortuna, nese penalti no 96, mereceu mínimo empate o Club Deportivo Arenteiro. Que pasa? Que a semana que ven hai Ourense Club de Fútbol Club Deportivo Arenteiro, que estarei en Ourense, vale? Estivo en Guadalajara. Por certo, perdón, xa deixo de rematar. Non é pa cortar o de antes, non? O sea, estivo ben, non me fagas cortar, non? Estivo ben. Deixámoslo. Sí, total non va a ver. Total non o van a ver. Antón cos dedos dos pés. Veña, que máis? A ver. Non, nada máis. Que pode pasar de todo na primeira federación. Eu non firmo menos de 3 galegos en playoff. Despedido Antón por largar dende a cama. Fabril 49 puntos, Coruxo 41, segunda federación, por suposto. Ourense, de Ourense 38, Bergantiños 34, Sarriana 25. Complicado da Sarriana, pero bueno, tamén é verdade que son dous partidos e que xa lle vai tocando gañar algún, ou que polo menos lle caia de cara, porque tamén nesas 4 derrotas hai moitos contextos e moitos partidos nos que polo menos algún puntiño puido rebuñar o equipo de Dani Jiménez, que como dixemos antes tiña unha chinada criminal cos colexiados despois de caer ante o Coruxo no derbi co gol de Guille Pinín. Nada máis. Sí, nada. Vale, perfecto. Nada máis. Perfecto. Maravilloso. Destacados que temos por aí, non apuntaches de Instagram, non? No, vale. Pregunta ofende. Pois leos que están apuntados e miro eu... Leos que están no guión e miro eu Instagram. Adiante. No, pero non... digo os do guión. Sí. Hoxe facemos ao revés, que sempre curras tíos de Instagram. É que dixeche, leo eu os do guión e miro que están en Instagram. Digo, vale, de locos. Encárase de todo, como monte, maravilloso. Resto de destacados. Bueno, aquí hai que engadir xa antes de Álvaro Marín a Mario Soriano, do Depor, que vai a asistencia que lle deu a Zaca. Álvaro Marín do Celta Fortuna, Guille Pirín do Coruxo, Iago Pérez e Seidi no Silva na terceira. No Arousa marcou Torrado, Fran López, gol e asistencia co Gran Peña, e os paradóns, xa o dixo cando falamos nos porteiros, de Ayupatip co Viveiro. Instagram, alguén do Lalín, pode ser o Alvarellos con golazo para a vitoria ou Mr. Dani Méndez, xa entrou Alvarellos. E da Xouri, tras 4 meses, marcou, a ver se o próximo non chega para outros 4 meses. Freddy a secas de un recital que deixou 4 opcións, dixo, mira, mellor adestrador Arbeloa, que vai camiño de emperar os números de Xavi Alonso, que espectáculo. Iago Aspas, o príncipe das bateas, Bruno Gago do Beluso. Non banco falar do Madrid, o sea, non beba nada, o sea, quero moitísimo a persona que puxo o de Arbeloa, porque é un fenómeno, pero... Unha aperta para Guille Defran, tamén puxo Freddy, Carlos Torrado, Rubén Carrera, Aldán Naval, é verdade, outro gol para darlle o empate aos Somozas, na cheda ante o Polvorín, Aarón Fontán dixo Lázaro, Manu Núñez fixo gran partido no Deportivo Ourense Rayo Cantabria, gol incluído, é verdade, Charly do Antela, Rubén Carrera e mellor adestrador Hugo González, din por aquí no Atios, Luismi do Alondras, Hugo González do Atios, Rubén Carrera do Atios, Charly do Antela, Hugo Alvarellos, Iago Outeriño do Pontevedra B, gol da xornada Rubén Carrera do Atios, Rubén Carrera con 2 chicharrazos para adiantar do Atios, Hugo González do Atios, Semil González Matos, Pedro do Umia, equivoqueime, Semil González, o gol da chilena, adestrador Hugo González do Atios, o bazo Rubén Carrera do Atios, Cuqui e Dani Méndez como mellores adestradores, o charro de André no derbi ten que estar, xa o metimos como destacado, Fran López, gol e asistencia para levar os 3 puntos para o Gran Peña, é verdade, un dos grandes esquecidos deste 11, gañou o Gran Peña por 2-1 ante o Estradense en Barreiro e fixo deu un recital Fran López, Javichu, din por aquí con 2 asistencias, Rubén Carrera do Atios, Fran López, o bazo a xornada o Alvarellos, Oute, Luismi, Iván Amor debe repetir do Paio Saco, Rubén Carrera, Miguel Freiría, Hugo González, Rubén Carrera, Hugo González, Álvaro Marín, Oute, Torrado, Everpena, que marcou co Estepona, gañou o Estepona e ten opcións de salvarse, e Everpena marcou o segundo, Torrado da Arousa que se non protesta, Diego Armando, Agustín Ruiz, Hardy, pica pola racha do Dubra, Hugo Alvarellos, Raúl Paz, Hugo Alvarellos
alias O Mudito, Yelko Pino, Eloi de Calle, Mario, Miguel Nazario, Agustín Ruiz, Hugo García e César Dodubra, 2 golazos de escándalo. No, que engadira a Josiño Filgueira, que foi MVP do partido na Formentera, que venceu por 1-0 non sei a que equipo na terceira federación das Illas Baleares. Sí, señor, vivindo a súa mellor vida. Cada vez que coincidimos está máis moreno. Que capullo, macho. Teñolle moito cariño a Josiño Filgueira. Para a semana xa volve Hugo e a remontar, di Joana sobre a Sarriana, o Coruxo animalada. Preguntaba aí Carlitos se vai quedar no playoff o Coruxo. Sí, sí, Madialevo saca un clip máis. Sandra tamén di por aí, o partido de Torrado onte foi... Coruxo, non que non vai a quedar en un Deportivo Ourense. Eu confío, como na primeira federación, en ter o Coruxo en Deportivo Ourense. Non falaba do Deportivo Ourense, falaba do clip de que o Coruxo vai quedar para cando o Gafe se non queden, que tamén cho saquen, así que che saquen 50 clips aquí, que será bo para Fica Cabola. Sandra, que por certo deixaralle unha pregunta a Miguel Freiría sobre o ben que canta e non me acordei de apuntala porque son así que dende aquí perdón. Dixo, o partido de Torrado onte foi un sinsentido de bo. Temos o disco duro cheo, di Madialevo. Bueno, creo que está completo xa isto, son as 11:30 da noite, levamos 2 horas en directo, creo que xa chegou ben. Cando me dixeche, son bastante parvo ao par que parvo, porque cando me dixeche, no, apunta aí as que mandan no Instagram no guión, eu fun aí tal, non sei que, e vin MD. E eu pensando aí, que será MD? Teña que entrar na conversación. Claro. É que eu vin a pregunta de Sandra, contesteille, pero non apuntei no guión, así que bueno, eu tamén. Asumo responsabilidade. Sandra, pido perdón tamén. Ademais xestionou a entrevista con Rabil, que foi historia de Figa Cabola, así que dende aquí moitas grazas fotóns. Tranquilos, dará para máis, efectivamente. Agora, cando o pilles cantando, tens que mandarnos vídeos e así xa pechamos o círculo, é maravilloso. Miguel Freiría, neste 11 galego 141, algo máis, Antón? Espero que non, que teño unhas ganas de marchar e que levo sen comer dende as 2 da mediodía. Selección galega este fin de semana. É verdade. O dito. Por certo. Que pasen a final. Claro. O sea, obriga, sabes? Semifinal contra Canarias o 27 a final... Vendres 4 da tarde. Efectivamente. A final contra Navarra ou Cataluña. E, xa que vamos a dar un pouco de autobombo, onte de 10 a 11 e o sábado ás 10 falamos con Manolo García o sábado. Onte de 10 a 11 no Galicia en Goles falamos con 10 dos 18 xogadores que representan a Galicia nesa fase final da Copa das Rexións UEFA. No noso Twitter tedes aí os podcast por querer recuperar as conversas. Ademais xuntamos a varios, por exemplo, a Juve Rachu, pois Rachu case lle parte o nariz no partido Noia Viveiro e van coincidir a selección, entón falamos de curiosidades moi chulas. A Ju falando perfecto galego, o sea, leva 7 anos en Viveiro, pero díxenlle eu, falas mellor galego que algún que naceu en Galicia. Así que historias moi curiosas, que xogan a Pocha, que Adri Lombao sempre lles gaña a todos na Pocha, contaron, o sea, tío moi ben, a verdade, coido que foi un moi bo contido, así que se queredes recuperalo por aí o tedes tamén. Cambón buscando info dos rivais, sí, porque foi o que destapou que había esa alineación indebida do xogador que xogara Conference League en Gibraltar. Dos 4 equipos que soa de favorito. Cataluña Galicia. Cataluña Galicia, porque sí. Manolo dixo que Canarias, pese a que o que puidera pensar a xente, non era un equipo alegre, non era un equipo de canarios, de regateadores, de que quedan 6-5 todos os partidos, que o que lle viu é un equipo que xoga moi replegadiño, así que haberá que verse que en Galicia de superalo, porque ademais o certo é que hai que lembrar que Galicia está na fase final da Copa das Rexións grazas ao que pasou co andaluz, porque realmente por fútbol, por momentos sí, pero nos resultados non o sacaron na fase intermedia. Venceu a Asturias 3-0 nunha exhibición na Malata. É verdade, tens razón. Así que esa semana... Truco. Ya. No, sí, pero que dicíamos, na fase intermedia costoulle moito, tanto como a Castela e León como con Andalucía. Eu teño a máxima confianza. Hai que lembrar que venceu Galicia este torneo hai 2 edicións en Madrid. A edición anterior perderon contra Aragón, fixenos a final tamén, deixándose remontar na segunda metade. Bueno, deixándose remontar, é unha maneira de falar. Iban gañando 0-1, empalmaron 2-1. Buscan unha terceira final consecutiva, algo que non lle estamos a dar ao valor que ten.
Tremendo. Sí, claro. Buscando revalidar ese título do 2023, que por certo, vendo a convocatoria, eu tiña dúbida de Enjamio. Sei que Caraván é o único que repite. Enjamio creo que tamén estaba naquela, na de 2023. Estiveno buscando, pero é difícil atopar a lista definitiva para a fase final. Eu creo que Enjamio repite, así que Enjamio e Caraván serían os dous únicos supervivintes daquele título do 2023. E ademais Caraván, que o entrevistache tía, que lía, lesionase na final ou na semifinal e non pode xogar con Galicia aquel ano, así que tamén para ele un pouco pois esa reválida dunha experiencia tremenda como é a selección galega UEFA. Veremos que acontece, eso será xa traballo para o vindeiro luns, que non haberá 11, tampouco haberá 11 o do día 9, pero volveremos, senón que un repaso a actualidades será con contido en redes sociais, pero algo faremos seguro, así que 11 galego 142 será o luns 16 de marzo. Así que vémonos. Pero a semana que ven estaremos aquí. A semana que ven haberá directo. Por supuesto. Sí. Semana que ven haberá directo, haberá. Capaz que. Igual algunha entrevista ou así, non sei, igual sí. Sí, porque cando volven estos? O domingo, volverán o domingo despois do partido. Bueno, podemos pinchar aí algún. Pois o lunes falaremos con algún deles. Claro, podemos gravar unha entrevistiña a ver que pasa. o lunes con algún deles, se gañan, por suposto. Así que veremos que pasa, iso será xa traballo para vender a semana. Estade atentos ás nosas redes sociais, grazas a todos como sempre. Se chegastes hasta aquí en YouTube, palabra clave hoxe, pode ser como fan os de TQHT, fenómenos. Navío, polo barco. Pero non falamos nada de navíos en todo, non me gusta. Chilena, que estiveron pedindo a todo directo, ¿no? Estivo ben, chilena está ben. Non che gusta? Prefires navío? Sí. Veña, va, pois no, navío. chileno. Bueno, que poñan a que queiran. Deixa de a que queirades. Vémonos. Hypeado vídeo. Vémonos. No vindeiro vídeo directo. De Fica ca bola.